Empezamos esta sesión de tarde con la intervención de Justo Beramendi. Es catedrático emérito de la Universidad de Santiago de Compostela, en la que fue profesor de Historia Contemporánea y vicerreitor de Cultura. Cofundador del Museo do Povo Galego en 1976, fue presidente de la Xunta Rectora do seu padroado e do propio padroado. Fago un inciso aquí para meter unha lembranza persoal, porque eu cando acabei a carreira e colaboraba no Museo do Povo Galego, coincidíamos ali moitas veces, claro. Participou na fundación de varias revistas nacionais e galegas como Teima, A Trave de Ouro ou Tempos Novos, e de institucións como o Instituto Galego de Información e a Fundación Castelao. Recibiu o Pedrón de Ouro en 2008, o Premio Galicia Mártir en 2009 e a Medalla Castelao en 2017. Especializado en Historia das Ideologías Políticas e dos Nacionalismos, entre os máis de 200 traballos académicos publicados, o titulado De Provincia a Nación, Historia do Galeguismo Político, Vigo 2007, valeulle o Premio Nacional de Ensaio e outros recoñecementos en Galicia. É tamén autor de numerosos artigos de análise da actualidade política, nomeadamente na revista Tempos Novos. Paso ya a palabra, que vai falar sobre los adalides. Moitas gracias por esta presentación e pola invitación a esta xornada. Tócame a min falar de Antón Los Adalides. En contra do meu costume, vou ler o texto que teño escrito para asustarme na medida do posible ao tempo que me concederon, porque se empezamos cada un de nós a alongarnos máis da conta, ao pobre que lle toca ao final non vai poder falar nada. Así que vou ler. Antonio Losada Diéguez, nado en 1884 e morto en 1929, con apenas a piques de cumplir 45 anos, naceu no Pazo de Moldes, un dos poucos pazos do século XVI que se conservan. E isto xa é indicio da súa estirpe fidalga polos catro costados, tanto por parte da nai como por parte do pai, nun árbol xenealóxico que se remonta ao século XVI tamén, aos Tizón, que foron os constructores do pazo, e con antecedentes familiares carlistas e socialcatólicos que él compartiu de mozo. Foi unha figura moi importante no nacemento do nacionalismo galego, pero tamén foi unha figura injustamente desterrada da memoria colectiva, mesmo da memoria académica, até que o rescatamos do esquecemento en 1984 co gallo de adicarlle a Real Academia o Día das Letras Galegas. Coido conveniente repasar brevemente as súas principais aportacións ás Irmandades da Fala para que se entenda mellor a súa relación co Seminario de Estudios Galegos. En 1917, só un ano despois da fundación das primeiras Irmandades, Losada, daquela catedrático de Filosofía no Instituto de Ourense e coñecido activista do agrarismo social católico, ingresa no nacente nacionalismo galego, pero non o fai a través da minúscula Irmandade da cidade de Ourense, que nese momento era máis regionalista que nacionalista, senón retomando por carta o contacto cunha das cabezas do movimento, Lois Porteiro Garea,
a quien conocera en Santiago durante a su breve experiencia como profesor auxiliar da universidad. E faino, pese a gran distancia ideológica que separaba a Losada de aquel porteiro filo republicano. Desde un primer momento, Losada fixo aportacións fundamentais ás irmandades, pasou a xiña a formar parte da súa dirección e encádrase nos partidarios de dar o salto dende o regionalismo ao nacionalismo. E así, nese mesmo ano de 1917, cambiou de raíz a orientación da Irmandade de Ourense, que asumió o nacionalismo e reclutou nada menos que o que será o grosso do grupo NOS: Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, Florentino López Cuevillas e Arturo Noverol, que andaban por aí con neosofías varias, filtreando con orientalismos e cousas destas, e que, gracias ao labor proselitista de Losada, entraron no nacionalismo galego. Asemade, Losada forma parte do equipo que fragua unha alianza coa Liga de Cambó para as eleccións de febreiro de 1918. Eleccións nas que él se presenta sin éxito polo distrito da Estrada para intentar vencer nada menos que ao Marqués de Riestra, e en cambio a padriña polo distrito do Carballiño, onde él era, tiña moita máis peso e moita máis influencia, a un mozo maurista, José Calvo Sotelo, que si é elixido grazas á influencia de Losada e que comeza así a súa fulgurante carreira política. Pero ningún dos candidatos das irmandades foi elixido. Logo deste fracaso electoral, Porteiro e Losada preparan unha reorganización e unha reformulación plenamente nacionalista do movemento, cambio que se adía uns meses pola morte de Porteiro ese verán, vítima do andazo da gripe. Porén, o proxecto, aínda que adiado, faise realidade en novembro mediante a primeira Asamblea Nacionalista celebrada en Lugo e presidida polo propio Losada. Alí, por primeira vez na historia do galeguismo, declárase que Galicia é unha nación. E, de acordo con esta declaración, elabórase un programa de federalización radical do Estado español que estará vixente nas súas bases até a Guerra Civil. Apróbase tamén un reducido directorio de todas as irmandades do que Losada formará parte, ademais de ocupar a presidencia do Grupo de Ourense. Losada esfórzase en todo momento por impulsar o crecemento do nacionalismo sin contaminalo con alianzas con partidos estatais, para o que aboga por unha maior disciplina organizativa e propón no seo do directorio a abstención electoral e combatir o deturpado sistema político da restauración dende fora. Nesa liña, publica en a nosa terra o manifesto do Partido Nacionalista Galego, siglas atentón inexistentes, manifesto que está asinado por unha tamén inexistente Xunta Suprema das Irmandades. Trasladado ao Instituto de Pontevedra en outubro de 1919, concibe a idea da sociedade e revista NOS, que lle propón por carta a Vicente Risco, con boa acollida por parte deste, e que sairá, como ben sabemos, o ano seguinte. Tamén insiste en celebrar unha nova asamblea que modifique o programa de Lugo e vaya a unha organización máis centralizada e disciplinada.
Ao mesmo tempo, inicia unha gran amistade e colaboración con Castelao, tamén profesor daquela no Instituto de Pontevedra, e compaxina a militancia nacionalista co activismo de propagandista católico. En 1921, na Terceira Asamblea Nacionalista celebrada en Vigo, fracasa no seu intento de reforma organizativa e sae da dirección central das Irmandades. Pero non desiste no seu empeño e esboza Renascencia Galega, sorte de partido minoritario e semisecreto dentro das Irmandades que non vai adiante por falta de suficientes apoios internos. Así que nos meses seguintes adícase a preparar con Vicente Risco outro plan de reforma de todas as Irmandades que desta vez si sairá adiante. Xunto coa táctica do abstencionismo electoral. Isto acontece na cuarta asamblea celebrada en febreiro de 1922 en Monforte, pero ao prezo de provocar a escisión da Irmandade da Coruña, que tiña ela sola tantos afiliados como todas as demais xuntas e a que acompañan só as de Betanzos e Vilalba moito máis pequenas. O resto das Irmandades fúndese nunha soa a Irmandade Nacionalista Galega, presidida por Risco como Conselleiro Supremo e con Losada de Conselleiro de Propaganda. Nos meses seguintes, aparte de fundar a revista literaria Alborada en Pontevedra de corta vida, organiza na súa casa as primeiras xuntanzas para a creación do xornal vigués Galicia, que sairá á rúa o 25 de xullo de 1922 baixo a dirección de facto de Valentín Paz Andrade. Este xornal Galicia foi un periódico de factura moi moderna para a época. Daquela era o de maior tirada de Galicia e o único de ámbito galego, porque todos os demais eran de ámbito local. Lamentablemente, o periódico morrerá en 1926 afogado polo acoso da dictadura de Primo de Rivera. E vistos estes antecedentes, imos xa coa relación que ten Losada coa creación e os primeiros anos do seminario. Naquel 1922 de actividade frenética, Losada, ademais, crea na súa casa cun grupo de discípulos, entre os que estaba Filgueira Valverde, Iglesias Vilarelle e outros, a xuntanza de estudos e investigacións históricas e arqueolóxicas, precedente inmediato do Seminario de Estudios Galegos, e no que logo a xuntanza se integrará. Este grupo inicia diversas liñas de investigación sobre historia de Galicia e lingua e cultura galegas. Liñas que despois da creación do seminario, unas se interrumpirán e outras se integrarán nas deste. Filgueira Valverde personifica o nexo entre o Maxisterio de Losada e a creación do seminario en outubro de 1923, xusto un mes despois do golpe de Estado que deu paso á dictadura de Primo de Rivera. Nos dous anos seguintes, e a petición de Calvo Sotelo, Losada acepta colaborar co novo réxime, fiando na promesa de que se concedería a Galicia unha mancomunidade como a que xa tiña Cataluña. E convence a Risco e a algúns outros, incluso a Antón Villarponte, para que fagan o mesmo e entren nas diputacións provinciais nomeados a dedo pola dictadura. Losada llega a ser vicepresidente da Diputación de Pontevedra con competencias en cultura, cargo dende o que, por certo, inflúe na creación do Museo de Pontevedra. Tamén consegue reunir a representantes das 4 deputacións en Santiago
para aprobar un proyecto de mancomunidades redactado por él y por Vicente Risco. Pero la dictadura, con su estatuto provincial aprobado en 1925, demostra que é ainda máis centralista que o réximen anterior e que de mancomunidade ren. Pero ante este incumplimento, Losada e os seus dimiten de contado dos cargos que ocupaban e rompen toda a relación coa dictadura. Con todo, é moi probable que esa breve aventura tivese un beneficio colateral para o seminario e que a posición de Losada fixese de escudo protector fronte a aqueles primeiristas que axiña exixiron sin éxito ao rector da Universidade de Santiago que disolvese o seminario por galeguista e anti-español. Entretanto, Losada ingresara formalmente no seminario o 12 de maio de 1924 coa presentación do seu traballo en Col da Prosa Galega. Nos anos seguintes, até a súa morte en 1929, aparte de fundar e presidir en Pontevedra a Coral Polifónica en 1925 e o Club de Fútbol Eiriña en 1926, Losada mantívose como membro activo do seminario e entre as súas actividades como seminarista salientamos as seguintes. En 1926 presentou o traballo Os nomes dos lugares na toponimia galega de valor arqueolóxico. Nese ano e nos seguintes fixo excavacións no castro situado na súa finca de Domallo, en Moaña, das que en 1927 a Junta Superior de Excavaciones e Antigüedades publicou a memoria de esas excavacións en Madrid e xa póstumamente, en 1943, a revista El Museo de Pontevedra publicou o estudo dos obxetos ali achados. En eses mesmos anos investiga xunto con Cuevillas e Filgueira o castro de Vigo, do que o informe foi publicado en 1955, tamén póstumamente, e por el Museo de Pontevedra. No verán de 1927, dirixiu a xeira do seminario por terras do Carballiño. E, finalmente, en 1928, cando xa a enfermedade que o levou á tumba estaba empezando a dar os seus sinais, organizou en Pontevedra a cuarta xuntanza xeral do seminario. En suma, foi até o final o mestre que sementa para que os discípulos cultiven e colleiten. Gracias. A seguinte intervención vaina expoñer Cecilia do Porto Regueira sobre a figura de Ramón Ayer. Cecilia do Porto é doutora en Historia da Arte. Dende 1989 desenvolve a súa actividade no Museo Municipal Ramón Ayer de Lalín como encargada do mesmo. Foi comisaria da maior parte das exposicións temporais do Museo Municipal desde o ano 1989, de moitas das bienais Pintor Laxeiro e da exposición Artistas de Deza en 2003, entre outras. É coordinadora do Seminario de Estudos de Deza, Descubrindo, e colabora con artigos en varias publicacións científicas e técnicas de Galicia. Bueno, Cecilia é unha bella coñecida do arquivo do museo, o que tivemos o placer de contar con ela, con as súas consultas e intercambio de información hai xa varios anos, pero bueno, as cousas deron os seus froitos. Vale, cando que irás.
Boas tardes a todos e a todas. Gracias ao Museo de Pontevedra por convidarme, en especial a María Jesús, que, como digo, é unha bella coñecida e somos ratas de aí, de arquivo. Eu veño a falar sobre unha persona, un fillo ilustre de Lalín, que é a casa onde traballo, que é o Museo Municipal Ramón María Ayer. Don Ramón María Ayer foi presbítero, matemático e astrónomo. A parte de ser socio numerario e socio activo do Seminario de Estudios, Galegos. Entón, eu vou falar do astrónomo e as xeiras que se levaron a cabo entre o ano 1928 e 1935, exceptuando o ano 1929, que estuveron en Melide, no concello de Melide. Bueno, para pasar. Pues me traigo en PDF. Bueno, a primeira xeira que... A primeira vez que veñen a... Bueno, casi nos teníamos que preguntar por que escolleron Odeza, non? Para vir a investigar ali. Pois eu coido que foi por a relevancia de don Ramón María Ayer. Don Ramón María Ayer, xa en 1918, había publicado o seu primer libro de matemáticas que se titulaba Algorimia, principios fundamentales de los números, non? Xa tiña 17 artigos publicados en revistas científicas españolas e tamén en Francia e en Alemania. Como digo, el mismo había feito os planos do primeiro observatorio e, bueno, xa se dedicaba ao estudio das estrelas dobles, aparte de ver todo tipo de estudiar todo tipo de fenómenos astronómicos, non? E outra das razóns que escolleran Odeza posiblemente fora a relación de Salvador Cabeza de León con Lalín. El tiña familiares alí, por parte da súa muller, eran os Rivas, que eran médicos, e entonces pasaba as súas vacacións sempre na comarca de Deza, non? E despois outro personaxe que tamén posiblemente influera para que o seminario investigara nos seis concellos do Deza foi Taboada Roca. Taboada Roca, todo o mundo o sitúa e ben situado en Palas de Rei e en Melide. En realidad, Taboada Roca tamén tiña propiedades na Golada, tiña o Pazo de Borraxeiros e en Vila de Cruces tiña a Casa Grande do Irós, que esas propiedades quedarían despois para o seu irmão Jesús. Pasa ben isto. Bueno, a relevancia. Bueno, por que escolleron a don Ramón? Bueno, pois don Ramón desde o ano 12 xa tuvera os dous primeiros observatorios, logo eso o tirou e no 24 fixo o seguinte, pero xa contaba con todo tipo de instrumentos de medición, non? Tiña xa un teodolito, había escrito un manual de topografía, había feito a medición das fincas de seu tío, que era o presidente da Diputación de Coruña, e bueno, este material todo sería posto a disposición dos membros do seminario, non? Nos decimos que as xeiras empezaron no 28, pero en realidad tanto Carro como Candeira xa habían estado na comarca de Deza, en Trasdeza, en Silleda, xusto no ano 26 e no ano 27, porque así figura nas cuentas. Habían estado en San Pedro de Ansemil, na Torre de Cira e no Monasterio de Carboeiro, que despois Carro publicaría as inscricións do monasterio, non? Sinto que non me pase ben, pero bueno. A Lalín chegan o día, o sea, a primeira xeira chegan en domingo 23 de xunio e estarían hasta o 5 de xullo en Odeza. Dorense, bueno, as xeiras vou nas pasar un pouco por arriba, solo vou mostrar algunhas imágenes porque senón a conferencia duraría unha hora e tampouco non nos quero aburrir porque despois de comer pois nos pega un poquinho sono. Bueno, aí ven que de Ourense chega Vicente Risco, Otero Pedrallo, Coevillas, de Santiago Cabeza de León sempre ao frente, aquí xa era el o presidente, Jesús Carro, Luis Iglesias e Ramón Martínez López. E de Pontevedra tamén chegan todos os de Pontevedra, hospedanse nesta casa,
Esta casa que ven aí, que hai unha diligencia adiante, é a casa do ferrador, é a casa onde tamén o pasaron, onde escribiron tantos poemas e onde fixeron todo tipo de... Eran rapaces novos, entre 17 e 30 anos, e compartían profesores e alumnos, e isto tiña que ser unha maravilla estar aí, non? Don Ramón, desde o minuto 1, pon o seu observatorio a disposición dos... Aparte, Don Ramón era moi amigo de Iglesias e Iglesias, de Luis Iglesias e Iglesias. Xa habían feito os medicios xuntos e, bueno, tiñan moita amistade. Nestas xeiras prestan axuda tanto os curas como os mestres. Sabemos, por o libro de contas, que o transporte contrataron o Ramón Pérez. E os taxistas, en Lalín só había tres taxistas, entonces contrataron a dous, Moca e Miranda, chamábanse así. E, bueno, don Ramón tuvo moito que ver con eles, pero Filgueira Valverde, cada vez que viña ao Museo de Lalín, antes de morrer, xa no ano 90 e pico, sempre se emocionaba e choraba, xa iba maior, claro, pero recordaba o ben que o pasaban todas as noites, primeiro sei que ceaban, non? E logo pasaban algúns, pasaban os apuntes a limpio e facían turnos. Entón escapaban de tres ou catro e viñan a ver as estrelas a xunto de don Ramón. Bueno, don Ramón, como digo, foi un miembro numerario, aceptaron nesta sesión, na sesión do 20 de outubro, e logo, 5 de novembro, os que eran numerarios tiñan que ler un traballo científico, non? E don Ramón leu un traballo que despois escribiría unha biografía, pero fixo un resumen biográfico de José Rodríguez. José Rodríguez é un matemático de Bermés. Bueno, buscando este ano cousas novas, encontramos no Padre Sarmiento xusto o discurso que pronunciou don Ramón de puño e letra, e levamos unha gran alegría porque tamén nos pensamos publicar, claro, facen este, bueno, son tres páxinas, pero en realidad foron 12 páxinas. Bueno, aquí temos o primeiro ano, as seccións que viñeron, quen estaban ao frente, pero todos, eu creo que isto xa o saben todos, as seccións estaban, sempre viñan dúas ou tres personas ou unha persona ao frente. En Historia, Pazos, Fillos Ilustres e Arquivos, pois viña Salvador Cabeza de León e Antonio Taboada Roca. En Etnografía e Xeografía, Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, Ramón Martínez, Adriano Pinto Fonseca. En Prehistoria, Villas, González Paz, bueno, fixeron moitas catalogacións, como vamos poder ver por as fotografías, por os dibuixos que guardamos, que teñen nestes arquivos que vou a citar, de castros e mámoas. En Ciencias Naturales, Insectos, Botánica e Minerales, viña Luis Iglesias Iglesias. E anos despois viría tamén este Dalaxe, hombre, que tuvo... Ay, bueno, despois... o catalográfico fixo Jesús Carro e Filgueira Valverde e Pintos Fonseca. E xa no primeiro ano fixeron o levantamento de planos e de cruceiros de máis de 30 igrexas, sobre todo igrexas románicas. Aquí vemos un dibuxo de Xaquín Lorenzo. Sempre que viñan en todas as xeiras, por menos en tres ou catro delas, iban sempre á misa dos Enmeigados. Os que conocedes algo do Deza, sabedes que hai un santuario que é o da Virxen do Corpiño, donde, inda a día de hoxe, vai a xente que ten problemas de nervios ou problemas, pero antes era moi significativo, non? O de ir á misa dos Enmeigados, porque gritaban e tal. E, bueno, e daqui tamén temos unha anécdota. Este é un carro, bueno, non había, por suposto, non había coches, e se os había eran escasos, e os puestos que se poñían na feira para vender tanto as rosquillas como as cereixas, que era o que había nesa época, poñíase en carros. Bueno, el chamou a atención e como tomaban notas de todo, pois esta é unha nota de Xaquín Lorenzo que está nun caderno, nun apunte de campo, non? Bueno, os de Ourense, xa que viñan por a parte de Dozón, desplazáronse ao castro de Dozón e foron ao monasterio San Pedro, a varias aldeas, tomaron nota, este é un apunte,
un apunte que despois Otero Pedrallo publicaría no diario El Pueblo Gallego, e titulou-no como un cruceiro unha data, porque é un cruceiro moi curioso que ten precisamente o que se lee aí, que conmemora a morte no ano 1839 de 25 soldados liberales a maus dos carlistas. Bueno, nesta xeira, nesta primeira xeira, visitaron casi todos os seis concellos que hai na comarca do Deza. Esta é unha muestra que lles traigo. Esta precisamente unha ménsula da iglesia románica de Don Ramiro e máis a Virxen cai na portada. Tamén foron á casa de Don Ramón. Don Ramón era dunha familia fidalga e Xaquín Lorenzo fixou un apunte, non? Do que é o Pazo, e destacou, un apunte rápido como se ve, e destacou precisamente os escudos, os Noguerol, os Salgado e os Gundín e os Ulloa, que era o linaje dos Ulloa. Era a nai de Don Ramón. Bueno, nestas xeiras, como ven, temos dibuxos de xocas, estuveron por todas as parroquias. Esta é unha parroquia, a parroquia de Noceda, os remates dos Orrios, e deixaron constancia de todo isto. Bueno, nesta xeira, Don Ramón xa se compromete a facer dous artigos. Serían publicados no ano 1929. Sería sobre o seu observatorio, e o segundo artigo, que é a primeira biografía que hai do matemático Rodríguez, que se titulou Don José Rodríguez González, o matemático de Bermés. Estes dous traballos foron os dous primeiros traballos con que colaborou co seminario. No ano 1929 non veñen a Lalín, van a Melide, e no ano 1930 veñen desde o día 22 ao día 29 de xuño. A verdad que se dividían por seccións, e unhos no primer día xa de traballo, o día 23, unhos van a Vila de Cruces e outros van a Rodeiro. O día 24 unhos salen para Silleda e outros van po Pazo de Trasulfe, que é tamén en Rodeiro. E outros, claro, ao ser o día 24, o 24 de xuño é o día grande da Virxen do Corpiño, e volven a Virxen do Corpiño á Misa dos Enmeizados. Nesta xeira, a verdad que xa recorren tanto o Faro, o Candán, o Pico do Farelo, o Chamoso, o Carrio, Serra Martiñá e Pena de Francia. Van inventariando, fotografando e levantando planimetrías. Xa en 1930 volve estar de colaborador Don Ramón María Llerulloa, o médico Rivas, e aquí é donde o alcalde de Lalín, Bernardino Mandriñán, fixo a primeira doazón ao seminario. 500 pesetas parecen pouco, pero temos que pensar que por cada sección eran 200 pesetas. Se viñan 5 ou 6 seccións, pois era unha parte importante dos gastos que iban a ter, non? Entón, en todos os libros figura evidentemente que o Concello de Lalín tamén aportaba certa cantidad de dinheiro, estaba moi agradecida. Bueno, este ano danse dúas conferencias no Casino de Lalín, Salvador Cabeza de León e Ramón Otero Pedrallo. Aquí traigo a relación de todos os que viñeron. Incorpórase tamén a sección de filosofía con Abelardo Molarejo Lasso, e tamén ben Chosei. En este ano Vicente Risco non viña, que era dos que sempre viña, pero estaba de bolseiro en Alemania. Aquí foi onde deron as conferencias. Este é o Casino de Lalín. Tamén teño que decir que os planos deste casino fixos don Ramón María Ayer, porque aparte de astrónomo e matemático, máis de 60 casas de Lalín as fixo el, e se conservan todavía algúns planos, e concretamente o casino tamén había feito el. Bueno, aquí traigo algunas imágenes de a donde foron en ese ano, ¿no? Foron a Golada, ao Castro de Ortoño, visitaron as mámoas do Campo do Xastre, que son ali en Golada mismo tamén. Foron a Rodeiro, colleron Castro, fixeron levantamiento de planos de Castros. Este é o Castro de Cantelle, no Salto,
é un castro moi importante, e tamén tomaron apuntes de cruceiros e cruces de Rodeiro. Bueno, esta foto traigo porque é unha foto que coñecidas de todos, e como é sacada ali, pois a mí me apetecía que a viran. Está Cuevillas, está Filgueira e varios paisanos e alumnos, non? E alumnos que rapaces que iban a axudar, non? A facer o traballo de campo. Como ve que no viño son. Este ano Castelao tamén ven e vai á Iglesia de Ventosa e queda fascinado porque encontras esculturas medievales desta iglesia románica e que ainda conservan a súa policromía. Tamén van a Lebozán. Lebozán e Zobra son as parroquias máis alonxadas do Concello de Lalín. É un sitio moi remoto, ainda hoxe hai dificultades. Hombre, chegase, pero quero dicir que parece que vas a contramá ou porque vas para o medio do monte, non? Pois eles estuveron aquí investigando e como estes son os dibuixos de Xaquín Lorenzo e como están tan ben feitos, pois fun á iglesia e pedín a señora que me abrira e efectivamente encontrei, había os dous confesionarios, ainda había os dous confesionarios e a lápida, con lo cual pois sí, é certo que estuveron ali e que xa vedes a lápida está igualita, bueno, menos cuidada e tal. Aquí teño a foto. O confesionario sacámolo para fora para facer unha fotiño, pero vedes que é o mesmo, non? É increíble este, bueno, remates de Hórreos, isto é de Anzo, de Noceda. Esta é unha casa tamén que hai ali en Don Ramiro. Bueno, teño que decir que hai centos de dibuixos da comarca do Deza, centos de dibuixos feitos tanto por Xaquín Lorenzo como por Cuevillas, como por Risco. Bueno, hai moito material que foi unha pena que quedara sin publicar. Este concretamente é unha casa que está no Camiño de Santiago e o cruceiro de Don Ramiro e a planimetría da Iglesia Románica de Lalín de Arriba, da Iglesia de Lalín de Arriba. Bueno, xa no ano 31, en sesión do 27 de xaneiro do 31, Cuevillas propón unha excursión a Lalín con carácter etnográfico, pero non no mes de xunio ou xullo, senón xa por o entroido, que viñeran de vir por o entroido. Por as contas do seminario, dedúcese que viñeron a Lalín en xané, en febreiro, porque lle abonaron estas cantidades de diñeiro a Risco, 150,85 pesetas, o día 13. Todo isto que falo está nos arquivos do padre Sarmiento. Hai outro asento contable de 45 pesetas, no 27 de marzo, e o día 9 de abril tamén veñen a Lalín Cabeza de León e Vicente Risco. Hai outro asento contable tamén do 7 de xullo de 25 pesetas. Esta xeira posiblemente non viñeran todos xuntos, pero sí dá idea de que viñeron por seccións, non? Según a sección que viñeron. Bueno, teño que decir que Don Ramón, a petición, por supuesto, de Filgueira Valverde, escribiu 8 artigos para a revista Logos, non? Esta é unha carta de Don Ramón a Filgueira, donde lle dice: mi querido amigo, aí vai eso, si vale, vale, e si non, tiro a papelera. Eso era o que solía decir Don Ramón, porque era moi modesto e nunca sabía. Pero bueno, eu teño que decir que, bueno, estas son máis cartas pedíndolle artigos Filgueira, e Don Ramón dicíndolle que bueno, que o papel vale máis que o seu artigo, e que si non vale para publicar, pois que o tiren a papeleira. Bueno, estes son os artigos que escribiu para a revista Logos. Teño que decir que Don Ramón falaba galego, a súa nai falaba en galego, na casa eles tiñan por norma falar galego. Don Ramón escribía en castelán e sempre lle dicía a Filgueira: traduzca usted a sú modo e manera, porque claro, tiña medo a cometer algunha falta. Teño que decir que Don Ramón podemoslo considerar un dos pioneiros en facer ciencia en no seu idioma, no idioma que falaba, ciencia en galego. Estes son os artigos que publicou desde o ano 31 hasta o ano 34. Bueno, como era tan amigo de Salvador de Cabeza de León, eu penso que
En ningún momento don Ramón decía a súa ideología, él era unha persona moi discreta, pero sí é certo que toda a vida mantuvo estas amistades con Salvador Cabeza de León hasta o 34 que morreu, pero con Iglesias, con Filgueira Valverde, con Otero Pedrallo, que viñan moito por Lalín e paraban e iban a ver. Entonces, nesta ocasión mandan yo anteproyecto, témolo no museo, e lle manda con un saluda donde lle dice que o revise e se ten alguna sugerencia pues que lle faga Cabeza de León. Logo no 32 volven a Lalín, en sesión do 13 de outubro do 31 expresan o desexo de volver a fazer outra excursión a Lalín. Entonces aquí incluyen a sección de ciencias jurídicas, a proposta de Areas Sanjurjo. Acordan que en geografía teñen que ir sempre en febreiro e as demás seccións no verán. Chegan a Lalín o 20 de xuño, son recibidos por as autoridades civiles, ven o recibir tamén a Lalín Ángel del Castillo, que en aquel momento era o gobernador civil, e aí pide, figura na prensa toda, que pide apoio logístico para os miembros do seminario, para que salga adiante canto antes o libro o volumen de Terra de Lalín. Tamén veñen as outras seccións, artes, arqueología, ciencias naturales, xeografía, e outra vez van ao Corpín. Hai unha anécdota moi bonita de que aí no Corpiño prenden a Martínez López. Como digo sempre, iban á festa dos enmeigados e a verdad que chama a atención como berran e tal, e ali iba tomando notas e facendo dibuixos. Ben, a Guardia Civil prendeu e mete nun cortello hasta que ten que intervenir Ángel del Castillo dicindo que o deixen salir, que en realidad non se trata de ningún carterista, porque claro, nesas festas multitudinarias pois había carteristas, ¿eh? Así que sí. Bueno, hai moitas anécdotas que se contan e que están en prensa, que contaba incluso o señor Filgueira. Don Ramón, no ano 1932, publica outros dous artigos co seminario, ¿no? O programa que tiña el de observacións do Observatorio de Lalín e as constantes de un instrumento paralítico. Xa no 33, na xuntanza do 31 de maio de 1933, no punto 2 desa sección, decíase que a xeira de Lalín, decía tal cual, textual: acórdase comunicar aos directores das seccións de arqueología, prehistoria, folclore, ciencias naturales e a saída pa Terra de Lalín sinanando o día 24, deica o 4 de xullo, para efectuar e acondicionar as disposicións de cada un, dos miembros, ¿no? Tiñan asignado nesta xeira 200 pesetas para cada sección, o que lles decía antes. A prensa neste ano non recolle gran cousa desta xeira. No ano 34 volven a Lalín, é unha das máis importantes. Na xuntanza do 12 de maio de 1934, Filgueira presenta o catálogo, a catalogación que tiñan feita hasta o momento do románico na comarca de Deza, e acordan tamén nesta sesión do 12 de maio levar a cabo en xunio a xeira máis numerosa con moitos investigadores, ¿no? E chegan, como casi sempre, en xunio, o día 24. Estuveron hasta o 4 de xullo. Na sección de arqueología e historia fan o resto das planimetrías que lle faltaban, que eran 14. Estaban contentos, a prensa recolle que estaban moi orgullosos do traballo que habían feito en Melide, pero que se iban sentir moito máis orgullosos porque levaban moito tempo investigando na comarca de Deza e xa se falaba de 2 ou 3 tomos. Bueno, nesta xeira participa Robustiano Fernández Cochón, porque en ausencia de Candeira. Bueno, aquí nesta xeira tiñan un pequeno encontro entre eles. Non estaban de acordo,
tiñan que rematar o traballo, de feito remataron no 35, pero a delimitación do que se iba a publicar, non? Unos decían que solo Lalín, outros que Lalín, Camba e Trasdeza, outros que se tiñan que ceñir a demarcación xeográfica da comarca ou nos somos do Ciprestado de Lugo. Entonces, agora xa corría prisa organizar, publicar e divulgar o tomo ou os tomos. Como curiosidade, en esta xeira e a petición de Cuevillas, Cuevillas pídelle a un carteiro que traballaba en Correos, que por favor, que colaboraba con eles tamén, que mandoulle as fichas de cada parroquia. Entonces este carteiro Calviño lle daba a ficha a todos os carteiros para que cubriran donde estaban as mamos e os castros e as volvían a entregar a Cuevillas. O sea, aquí participaba todo o mundo, hasta o carteiro. Nesta xeira ven a sección de filosofía ao cargo de Pedre Casado e tamén o laboratorio que se falaba mañá de psicoténica con Iglesias Vilarelle. Aquí é cando fan 350 test a nenos e nenas de todas as, bueno, de todos os lugares onde había unha escuela no rural, non? A sección de música convidan a Bali Garay. Sabemos que non veu en esa ocasión, pero si viría por unha carta que se conserva aquí no Museo de Pontevedra, donde lle dice que a Filgueira, que non veu, pero antes de marchar para Madrid, que sí que vai facer o traballo ese, non? Ese ano morre en maio Cabeza de León e Lalín, pois a verdad que o chora porque era unha persona que viña moito e era moi querida para a comarca, non? Bueno, isto no, polas contas dos viaxes e de todo eso, bueno, sabemos que de Pontevedra viñeron 4 investigadores, o que se lle pagou, 71 pesetas. O día 26 e 28 de xunio veu Vidal Rei e Vicente Hermida, e se sabe, porque está anotado, que comeron na Saborida, que é un lugar da parroquia de Vilatuxe, e que cada un gastou 3,50 pesetas na comida. José López recibe 113 por o alugamento dun autobús dun taxista, non? E bueno, sabemos incluso que se lle cobraba a 0,45 céntimos o quilómetro. Este ano foi moi importante tamén, se fai a Casa Fol manda un dos irmãos Barreiro e fan un reportaxe cinematográfico de todos os miembros do seminario facendo estudios de investigación na comarca. Sabemos que a película sí foi exhibida en Santiago, Padrón e Noia, tamén que se foi mandada aos centros de Argentina e Venezuela, pero nos, a verdad que eu a busquei xa cando foi da tesis de Don Ramón e non a dei topado. Sería moi bon porque esas imágenes, pois non sei onde están, a verdad que eu non sei onde están. Se alguén o sabe, que nos lo diga. Sí, porque é unha pena. Bueno, nesta xeira fixeron dibuxos extraordinarios. Aquí traigo unhos de Vidal Rei, que estuvo varias veces na parroquia de Don Xión, estuvo no lugar da pena, e bueno, eu mostro-os porque hai moitos e dá a idea do meticuloso que era, non? Sacaban os escudos, aquí é un pozo, bueno, lápidas, as cerraduras das portas, un angazo, un arado, o mostraban todo. E aparte iban por parroquias. Xaquín Lorenzo ten moito por parroquias e por lugares. Bueno, o sábado 30 de xunio do 34 en Lalín fan a Festa da Cultura, celebran no Hospitalillo. O Hospitalillo é un edificio que fixo xente emigrada en Cuba e en Buenos Aires, e mandou o diñeiro para facer un colexio, asilo e hospital. E ali dá conferencias Luis Iglesias e Fernández Osorio Tafal. Vicente Risco, bueno, esta é unha anécdota, non sei se queredes que a conta porque é moi simpática. Vicente Risco iba con Hermida, posiblemente, non se sabe ben quen era, e levaban un cabalo para ir á zona de Zobra. Eu conto as anécdotas porque a min tamén me as contaban así, entonces son simpáticas. Entonces el lle dice ao seu alumno que levaba con él,
dice que subira o cabalo por diferencia, ¿no? Un pouco e tal, pero o rapaz non veixaba. E iba tomando fotos desde arriba e collendo apuntes e dibuxos. E claro, cando tal Risco díxolle, bueno, el ojo, e o problema era que ele non sabía veixar do cabalo, nunca subira un cabalo e non sabía que había que arrimarse a un balado pa veixarse do cabalo, ¿no? Bueno, son anécdotas destas, hai moitas en Lalín, ao ser de Lalín, pois contanas, ¿no? Nesta xeira fan unha visita colectiva a don Ramón María Ayer, a famosa foto diante da casa de don Ramón, e bueno, tamén se presentan esas memorias. Bueno, aquí temos a foto. Esta é a foto original, eh? Esta é a foto original. Esta foto posiblemente a fixera don Ramón. Como ven, don Ramón tiña cámara xa desde primeiros de siglo, porque seu tío era moi rico e traían cámaras. Bueno, sabemos que a tiñan porque ten fotos ca súa cámara, non? E non aparece don Ramón. E isto é xusto diante da casa de don Ramón, ao lado daqui está o observatorio. E xa ven, están aquí todos os que estaban nesa xeira. Non estaba Filgueira ese día, pero Filgueira, quen dixo que non se retocaban as fotos xa daquelas? Pois aparece aí, non moi ben colocado, pero sí que aparece, non? Ven que está o hueco cuberto, ¿ven? Aí está. Bueno, pois esta é unha foto retocada. Bueno, volven no ano 35. O domingo 30 de xunio o Consello Directivo fai unha reunión en Lalín, fana en Lalín, para falar xa das contas, das publicacións, e toman xa a firme decisión de rematar xa as xeiras terras do Deza, e deciden que no ano 1936 irán a investigar a Fisterra. A esta xeira, é unha xeira tamén moi numerosa, acuden 25 investigadores. Como en anos anteriores colabora don Ramón. Bueno, aquí teño a xente toda que colabora, o inspector de primeira enseñanza Liste, o pintor Laxeiro. Bueno, Laxeiro desde o ano 34 xa colabora con eles, como vestes ver no romance que nos presentou a directora. Bueno, aquí temos nesta tamén aparece un alcalde republicano que asesinaron despois no 36. Bueno, en esta xeira Pedrallo e Carro non viñeron porque xa tiñan a súa sección, xa tiñan feito. Bueno, isto é o que recorreron. Por as cuentas estuveron en casi todas partes. O lunes uns iban bueno, aquí están todo desgranado donde iban, a cada lugar dos que iban, non? Sabedes que foron a parroquia de Filgueira, Catasor, Don Freán, Casa de Quintela. Bueno, non vos vou a... Este, no ano 35, sí, o cruceiro, bueno, foron a Veiga. Aquí vemos, esta é unha foto deles. O cruceiro e a iglesia, visitaron todo tipo de iglesias, de castros, sacaron escudos. Vou rematando que xa me están pinchando de lado. Bueno, estos foron todos os sitios que foron. Quería vos mostrar unhos dibuixos de Risco, porque a verdad que isto son tipologías de casa de rodeiro, pazo de camba, un forno, bueno, a torre de rodeiro. Eu, como son de rodeiro, algo para rodeiro tiro tamén, claro. Estas son outras casas de rodeiro, deixaron moito recollido. Bueno, xa para rematar, eles fan todos estes viaxes, e aquí no ano 1935, na xuntanza de novembro de 1935, acórdase que o traballo de Lalín hai que encargarlo xa para redatalo, e encárganlo a Fermín Bouza Brei, correxir e ordenar. E tamén lle contestan, hai aquí un apartado no segundo que dice contestar a Risco no senso de insistir de que usen fotografías e que non usen dibuixos para a publicación de Terras de Deza. E aquí é o que queríamos ver. Bueno, donde participan todos, están na fonda da Casa do Ferrador, participan todos, e estamos deseando ver a vosa publicación, porque bueno,
porque o pintor Laxeiro, que tamén é de Lalín, ilustrou a portada, que puxeste esa mañán e que é unha preciosidade, unha maravilla. Bueno, Don Ramón, no ano 1936, remato. Don Ramón, no ano 1936, por encargo do seminario, xa tiña no prelo un libro titulado Astronomía ao ollo ceibe. O diario El Compostelano e a revista Cultura Galega, no ano 36, anunciábano desta maneira. Foi presentado ao seminario el original del libro de Don Ramón María Ayer, que contiene la bellísima iniciación al estudio de la astronomía. Se trata de un trabajo profundo y amenísimo que el seminario dará a conocer a la imprenta, no sé qué, no sé cuánto, y ilustrado por el propio autor. Este libro, debido al levantamiento, no se publicó, y se publicaría en 1948, pero en castelán, Astronomía a simple vista. Don Ramón, igual que moitos outros miembros do seminario, ingresou na Real Academia Gallega, e este é unha foto. Esa personiña pequeniña que vedes aí é Don Ramón, este diminuto que hai aquí. Cando foi o homenaje, toda esta xente amiga de Don Ramón participou, esta é a bibliografía utilizada, e moitas gracias a todos, pero en especial ao personal dos arquivos. Moitas gracias por convidarme e perdonar se me alonguei un pouco máis da conta. Gracias. Ahora estaba programado un descanso. Paramos un momento. ¿Queredes facer alguna observación? Porque eu tiña varias observacións que facerlle a Cecilia, porque hai cousas que, bueno, que casualidades da vida, non? Ela falaba dos taxis de Lalín, os autos de Moca e Miranda. E non sempre pensamos que o Moca sí era de Lalín, pero o Miranda pensábamos que era de Pontevedra. Por unha razón. O pai de Filgueira era médico. E logo ía, claro, as visitas médicas domiciliarias e tal, pero no ano 34 púxose moi enfermo. Entón, a partir daquela data, 34 penso que foi, empezaron a utilizar os servicios de automóviles de Miranda, que era un taller de Pontevedra, que despois Filgueira seguiu usando para os desplazamentos a Lalín. Así que había dous Mirandas, polo visto, tiña que haber dous Mirandas. Eu non sabía de Moca que era de Lalín, pero de Miranda só coñecía o de Pontevedra, porque aparte as notas da nai de Filgueira nas axendas domésticas, esas que hai que ler, porque dan un montón de datos que a veces parece que non contan nada, pero contan moito. Poñía, hai que pagarle a Miranda o viaxe de non sei que, non sei canto, bueno, estas cousas. Despois, outra cousa para Cecilia, que tamén foi unha sorpresa que descubrimos aquí no arquivo,
Esa foto de grupo diante da casa de Ramón María Aller, ayer, vamos, esa foto efectivamente foi no ano 34, sí. En original non estaba Filgueira e outro dos componentes do seminario. Hai uns anos o museo adquiriu unha foto igual, pero co pegote de Filgueira e do outro seminarista, que notase, se lle pasas o dedo, notase onde está, por onde vai o recorte de esa tal. Claro, esa foto deu moitísimo que falar, porque a xente decía, mira ti, Filgueira non estaba e puxose non sei que, non sei canto, unha fake e tal. Un día, revisando os materiais do curso de extensión escolar en Pontevedra, hai un recorte de prensa con noticias donde, bueno, contan moitas anécdotas destas do seminario, Nodeza e tal, e aparece unha foto tomada exactamente o mesmo día. Os retratados están lixeiramente movidos, dispostos de outra maneira, e a un lado quedaban efectivamente Filgueira e outro seminarista. Co cual, esa foto, que non sabemos donde está original, pero está publicado nunha revista do que temos o recorte no arquivo do Museo de Pontevedra. E nin siquiera esa revista non aparece digitalizada en ningún lado. Chámase Estampa. E bueno, hai pouco publicamos na web do museo un artigo, un pequeno artigo explicando esta curiosidade da fotografía diante de casa de Aller. Así que xa tes un dato máis para contar, porque é unha cousa. E logo había outra cousa máis que quería, bueno, o do anecdotario, maravilloso, o dos as aventuras que pasaban estos, porque pasaba lle de todo. E eso de Martínez López no Corpiño, e que foi todo un anécdota, sí, unha historia. Bueno, facemos un descanso de media hora. Continuamos coa sesión de tarde e agora tocalle falar a Luis Costa de Antonio Iglesias Vilarelle, un dos máis activos tamén socios do Seminario de Estudos Galegos. Luis Costa Vázquez é licenciado en Musicoloxía e en Historia e doutor pola Universidade de Santiago de Compostela, onde realizou a súa tese sobre o nacionalismo musical en Galicia. Ten realizado numerosas publicacións especializadas que incluen a edición musical, a biografía, a teoría de investigación, a etnomusicoloxía e a socioloxía da música, entre outras áreas. De un modo especial, ten orientado as súas liñas de investigación ao tratamento dos aspectos transversais entre a música e a cultura, con particular atención á música galega no período contemporáneo. Foi profesor no Conservatorio Manuel Quiroga de Pontevedra e director do mesmo entre 2006 e 2015, e asesor da Consellería de Educación para a implantación e desenvolvemento dos estudos superiores de música no marco europeo. Actualmente é catedrático de Musicoloxía no Conservatorio Superior de Música de Vigo e profesor asociado da Universidade de Vigo no campus de Pontevedra.
E como no caso anterior, a relación con Luis Costa ven de do Pleistoceno, de cando viña a investigar o museo. Inda que xa nos botamos anos en rima. Bueno, noite, pásate a palabra. Moitas grazas, María Jesús. Bueno, realmente, por suposto, non por obriga, senón realmente con sinceridade, agradecer ao Museo de Pontevedra, a súa directora, a súa responsable, o convite para estar aquí nestas xornadas en Coldo Seminario de Estudios en Galegos. Tamén felicitar ao Museo por esta iniciativa. Efectivamente, cando hai un efeméride, pois sempre hai certa motivación para facer as cousas, neste caso o centenario da Constitución dos Seminarios dos Galegos, pero é verdade tamén que pasan moitas efemérides sin que se acorde un delas. E neste caso, por tanto, pois hai que agradecer que se lembrara deste efeito histórico e que se dedique pois, algún tempo, algúns actos, como esa tarde que nos, bueno, este día que nos reúne aquí, para lembrar que foi, pois, visto con perspectiva a orixe de moitas iniciativas, porque ao redor do seminario, ademais do seminario, pois, prácticamente hai unha actividade cultural, política, social, realmente impresionante, que desborda con moito o marco estrito do que é o seminario formalmente falando, cos membros e coas súas actas e a súa vida societaria regularizada. Tamén, e remato con estas palabras introductorias, agradecer o convite porque cando me propuseron falar sobre Antonio Iglesias Vilarelle, pois tuve un déjà vu, porque eu, precisamente, cando comecé a pisar o Museo de Pontevedra, lá por o ano 92, 93, pois foi precisamente para aproximarme a obra e a figura de Antonio Iglesias Vilarelle. Posteriormente, as reviravoltas da fortuna me levaron por outros camiños e non investiguei máis de personaxe, pero conservaba pois, unhas notas manuscritas e as meras aproximacións que eu fixeran aqueles meus anos mozos, moito máis mozos que os actuais. De maneira que volver, digamos, á figura de Antonio Iglesias Vilarelle pois é, ademais de unha obriga coa personaxe, coa súa historia e co seu momento, haberá tamén un feliz reencontro con unha parte de min mesmo de xa, pois, 30 anos. Estos encontros sobre o pasado, como que facemos hoxe aquí, me fan pensar moitas veces en para que nos sirve o pasado. Realmente aprendemos do pasado. Dice que visitamos o pasado co ánimo de non repetir os erros. Pero a mí me dá a impresión de que máis ben usamos como unha punto de apoio, unha palanca, para autoafirmarnos no que somos, no que creemos ser, no que queremos ser, mesmo incluso se ese querer ser inclúe caer nos errores, mesmos erros que xa caímos anteriormente. Edward Hallett Carr, decido historiador, escribía que a historia, ese pasado formalizado, demasiadas veces incluso sacralizado, podíamos decir, non é nunca pasado, senón que sempre é un presente. Recordar e traer de novo ao corazón. Relatar o pasado, construílo e interpretálo non deixa de ser un modo de inventálo tamén, de acordo con nosos intereses actuais, as nosas preferencias, os nosos odios, os nosos anhelos, as nosas renuncias, os nosos sueños de futuro e mesmo tamén os nosos medos nese futuro. Relatar unha biografía é, polo tanto, tamén unha maneira de construíla. Falar sobre Antonio Iglesias Vilarelle é unha maneira de reconstruir a súa figura desde a perspectiva dos que nos aproximamos a él. Enténdaseme ben, os feitos son os feitos e non se poden falsear, non? Si decimos que o noso protagonista naceu 17 de xaneiro do ano 1891, este é un feito documentado na partida de nacemento, por certo, feito que foi corrixido dato que foi corrixido non hai moito tempo polo investigador que logo citarei.
O contrario é sencillamente un erro ou unha falsedade, depende do grado de dolo de quen caia nela. Pero certamente os datos son necesarios, por necesarios que sexan para o historiador, non sempre son o máis relevante que se poida reflectir nun traballo. E menos todavía engado no caso do xénero da biografía, porque neste xénero a empatía co biografiado ou antipatía, dependendo dos casos, pode deixar os feitos nunha mera anécdota ao longo das nosas interpretacións sobre os personaxes. Se achegarse ao pasado, se relatalo, é unha maneira de actualizalo con esa intención inconsciente ou declarada de que teña un impacto no noso presente e incluso no noso futuro, achegarse a un personaxe do pasado, como este caso o de Vilarelle, por tanto tamén un modo de resucitalo, coa mesma intención. Pois de morto, certamente, de pouco ou nada nos sirve. Pero non hai resurrección neutra. A resurrección sempre implica unha transformación. Como é sabido, unha nova vida. O biógrafo é unha especie de Dr. Frankenstein tratando de insuflar vida nunha lembranza a partir de retallos, de xiróns que deberán ser o fruto do traballo laborioso de búsqueda, ordenación de datos, testemunhas, estudio do contexto, do ecosistema do biografiado e do mundo no que tocou vivir. Pero, como ves, algúns lingüistas, non hai texto sin contexto e os feitos históricos non son nada fora do contexto no que se alumbra. Pero a biografía, igual que a historia, lembremos, non é máis que un xénero. A biografía ten unha especial tendencia ao xuízo de valor. Quizáis porque escribir sobre alguén en concreto é inevitable caer na tentación de poñer carne e espírito de novo nuns osos que están xa desnudos polos anos. Permítame unha pequena digresión do ámbito da musicografía. No ámbito da musicoloxía non é moi aconsellable escribir biografías sobre autores vivos. Eu sempre desaconsello aos meus alumnas e alumnos de traballos de investigación, doutoramento, traballos de fin de carreira ou de máster, que toquen con moito cuidado ese territorio. Hai o risco de que o biografiado emende a plana, arriba baixa, ao musicógrafo en das obras. Neste caso non hai risco, obviamente, porque primeiramente don Antonio, como saben todos, faleceu xa hai máis de medio século, Pero tamén porque eu non pretendo aquí escribir unha biografía, mentre que fose un novo espacio curto de tempo no que dispomos esta tarde. A biografía e o estudio de contexto e da obra e todo o referido a Antonio de Vilarelle foi escrito xa hai anos unha tese de doutoramento elaborada por o profesor José Antonio Cantal Mariño, titulada Antonio de Vilarelle, obra musical e legado intelectual. A tese foi leída neste campus de Pontevedra no ano 2015. Eu tuve o gusto, a honra de ser o director desa tese, e a verdade é que me vou remitir a ela para os datos que vou decir aquí, porque ademais de ser unha rigurosa reconstrucción do tempo da figura de Vilarelle, creo que é unha aproximación exhaustiva, honesta, na liña do que antes comentaba da reconstrucción do personaxe a esta figura pontevedresa, pero tamén en moitos sentidos universal, a súa trayectoria, a sus reviravoltas da fortuna, ao seu ideario personal complexo, no caso de Vilarelle, e a esa parte tan escurridiza para o biógrafo que moitas veces queda oculta pola parcialidade das fontes e da que nunca dan conta todos os datos, que é a complexidade do ser humano. Vilarelle foi unha persona, ao meu ver, isto xa son achegas miñas, lóxicamente, complexa. Non digo acomplexada, digo complexa, pola súa trayectoria e tamén polo tempo que tocou vivir, como a outros, un tempo complicado. Como diría Borges, todos son tempos difíciles, pero aqueles anos, sobre todo os anos 30, 40 e xa os anos da dictadura de Franco posteriormente, foron complexos certamente para moitos destes galeguistas obligados ou de alguna maneira holcados a vivir nun entorno que podía ser moi hostil dependendo dos casos. Por certo, permítome, aprovechando a palestra, invitar con verdadeira sinceridade as institucións da cidade de Pontevedra, o Museo, a Deputación, a Alcaldía, non sei, calquera, a que retomen a idea de publicar a tese de José Antonio Cantal, porque é un traballo coñecido no ámbito académico, pero unha mágoa que un traballo desta
amplitude, que ademais ten moitísimos datos, que escoitaba as intervencións anteriores e estaba lembrando datos que están neste traballo tamén, é unha mágoa que non este a disposición pues, ao público en xeral, que realmente é un traballo realmente interesantísimo, non só por Vilarelle, insisto, non por todo o que recolle datos do mundo de Pontevedra dese de longo período no que Vilarelle está aquí, nos dá 95 que volve de Madrid hasta o seu falecemento no 71. Aí queda o convite e, por suposto, a miña disposición a colaborar no que corresponda nesa iniciativa que sería verdaderamente afortunada. Ben, eu dicía antes que Vilarelle é un personaxe complexo, cunha trayectoria, cunha actividade moi diversificada. Todo o mundo coñece o Vilarelle, director da orquesta, da orquesta tamén, pero da Coral Polifónica de Pontevedra particularmente, non? Que foi un dos fundadores e logo director a partir do falecemento de Blanco Porto. Os outros aspectos da vida de Vilarelle son menos coñecidos porque non tiñan un impacto, digamos, mediático, social, que ten pues, unha agrupación musical da relevancia que tivo e ten a Polifónica de Pontevedra. Hoxe vou me centrar, porque este é o motivo que aquí nos concita, non? Nas súas achegas, na súa participación na contorna do Seminario de Estudos Galegos, pero a verdade é que é difícil a veces acoutar, porque, inda que formalmente entra no 32 no Seminario de Estudos Galegos, Vilarelle está na, como se di coloquialmente, na pomada de todo o que se fai en torno do seminario desde as súas orixes, no 23, incluso neses preámbulos e anteriores da man de Losada Dieguez que antes comentaba tan acertadamente o José Augusto Veramente. Por eso é difícil acoutarlo. Non obstante, vou tratar de centrarme porque o tempo me quedan 18 minutos, pois aquí o reloxo que é a maneira máis eficaz de controlarlo. O tempo obliga a facelo. Non sei se todos saberán, porque eu nunca o decía, que Vilarelle era funcionario de Facenda. Chegou a ser inspector xefe de Facenda de Pontevedra. Pero é unha cosa moi curiosa porque nas súas escritos, nas súas epistolario, tamén recollido por completo neste traballo académico que antes mencionei, el prácticamente nunca menciona o seu traballo do que pagaba as facturas, supoño, porque os demais traballos poucos rendimentos lle darían. Foi un auténtico amador, no sentido portugués da palabra, no sentido literal, un amador de moitas áreas, afeizoado no sentido non peyorativo, sino realmente de que non dependía diso para o seu traballo. E iso fixo que se aproximase a moitos dos territorios coa paixón, co interés, co desinterés, casi tiña que decir, non? Que ten un auténtico amador. Non producía, non fixo os traballos de psicotecnia porque lle desen rendimentos económicos, ni moito menos, non lle daban traballos. Non? E así, con todo o que fixo prácticamente, podo decir que foi un auténtico bo e xeneroso no sentido literal da expresión tomada do noso himno galego. No Seminario de Estudos Galegos, como dicía antes, Vilarelle ingresa no ano 32 de maneira formal. Seguindo tamén aos traballos de Alfonso Mato, que está aquí na sala, que non sei se está, logo te la quen intervir. Ah, non está. Bueno, en todo caso, está na revista que estivese. Ben, entonces, en todo caso, citado está no seu traballo sobre os Seminarios de Estudos Galegos a partir da documentación que hai no Padre Sarmiento, do Padre Sarmiento, aparecen xa moitos indicios aí da presencia de Vilarelle no entorno do seminario, mesmo incluso antes da súa aparición, no? Vilarelle fixera moita amistade con Losada Dieguez, foi aquí tamén citado anteriormente, e Losada Dieguez foi o precursor, a mamáter realmente do seminario. Ademais das súas inquedanzas intelectuais, tiñan unha clarísima afinidade ideolóxica, no? Losada Dieguez era, bueno, como estamos sabemos, era un home que, digamos, do galeguismo conservador, católico, e un dos riscos da personalidade máis definido justamente de Antonio Vilarelle foi o seu catolicismo militante e a súa absoluta, digamos, eu diría incluso achega un compromiso co entorno da Igrexa ao punto de estar entre os autores que no seu momento promoveron aquel manifesto de 5 que levaría a escisión da dereita galeguista de Pontevedra, do Partido Galeguista. Pero volvendo aos anos iniciais dos Seminarios de Estudos Galegos, a correspondencia de Vilarelle, como digo, publicada neste traballo que antes citaba, revela que estaba completamente ao tanto da actividade do seminario desde a súa orixe.
naquela primitiva xuntanza de estudos e investigacións históricas e ecolóxicas que hemos estado aquí antes, xa estaba Castelao, Sánchez Cantón, Pintos e Vilarelle xa estaba tamén ali. A sección realmente na que Vilarelle se integra, como aparece un pouco máis tarde, realmente a sección aparece no, 30, no curso no ano 1933-34, no curso académico 1934, que era a sección de pedagogía que dirixía Manuel Díaz Rozas. Dentro desta é onde se integra o, tamén creo que estaba pola mañana aquí, Laboratorio de Psicotecnia que dirixía Iglesias Vilarelle. A relación de Vilarelle co mundo da ensinanza, o mundo do ensino, é tamén estreita. Bueno, a súa irmá Josefina era mestra e foi, publicou un traballo sobre bueno, un método de lectura e estaba moitas outras cuestións, e o propio Vilarelle, despois xa de creo que no 31 concretamente, se gradúa como maestro nacional no Instituto de Secundaria de Pontevedra. Non tiña necesidade de eso, evidentemente, para o traballo, pero o fixo animado para ter, digamos, unha base teórica, unha base, digamos, sí, digamos, de formación para aproximarse ao mundo do ensino pues, con unha perspectiva moito máis sólida. E lunes ao seminario, como decía antes, aparecen as actas o 12 de outubro do ano 31. E a partir de aí, pues, comeza a súa laboura, vinculada ao Seminario de Estudos Galegos. E tamén moi significativo, da que agora non vou ter aquí, pero que o ano 31 para Vilarelle foi intensísimo dentro da actividade de difusión do ideario galeguista que ao redor do SEG e logo do Partido Galeguista que se funda en decembro dese ano vai a dar lugar pues, ao Partido Galeguista como tal, da que Vilarelle nese partido ten unha vida moi breve tamén. A sección de pedagogía, como digo, se constituye o 14 de outubro de 33 e a dirección a levaba Manuel Díaz Rozas. A aparición desta sección e do Laboratorio de Psicotecnia é consecuencia da presentación e aprobación previa do patronato da Escola Rural Galega no ano 33, que é tamén un pouco anterior. Coa idea de materializar este proxecto e de levar esta idea a término é polo que se crea esta sección de pedagogía e posteriormente o seminario o laboratorio de psicotecnia. As noticias nos xornais da época falan das actividades públicas máis relevantes envolvidas polo seminario nesta etapa e destaca, quero destacar concretamente que eran os cursos de extensión escolar que tamén se citaron aquí anteriormente que se desenvolvían en Pontevedra concretamente o que se fixo no ano 35 aí estaba Vilarelle que deu aquí 6 conferencias con un tema de práctica de un test de psicotecnia dirixido pois, a mestres, inspectores de educación e tamén alumnos que asistían a estas eiras, a estas jornadas. En ese período foi o responsable de aplicar en Galicia os métodos que se emplearon que se estaban a emplear nese momento na investigación psicolóxica a nivel internacional. Figueira decía ao respecto, e cito literalmente, pocos saben que él, Vilarelle, foi uno de los introductores de la psicotecnia pedagógica en España e que seguros investigadores ya formados retiene por maestro suyo en tan ardua rama del saber. Nunha desas expedicións que antes salía aquí tamén na anterior ponencia sobre as xeiras dos seminarios galegos concretamente que fixeron a zona de Fisterra no 36 aparecen en notas de prensa unhas referencias concretas á presencia de Vilarelle. De feito se dice nunha noticia do xornal da época do 1 de xullo de 36 o Seminario de Estudos Galegos leva un bo equipo dos seus homes a esculcar a historia, a arte, a vida da Fisterra neste primeiro viaxe de prospección. O ómnibus non lle falta de nada. Máis instrumental é material psicotécnico, é un equipo cinematográfico. E os de psicotecnia non teñen mapa. A súa carta de exploración na capacidade intelectual dos miembros infantiles non chegou a transcribirse. Segundo describen os coetáneos Figueira Valverde, Valverde García Paz, a principal actividade de Vilarelle no campo da psicopedagogía era o de obter probas psicotécnicas. Antes non coñecía o dato dos traballos en Dalín, que había antes aquí, pero entraba nesta mesma liña de investigacións, de facer probas psicotécnicas aí onde o seminario iba, na medida do posible. Se facía nos colexios, de maneira que se pode establecer baremos e crear material que lle deixaban logo aos mestres e aos centros para que podesen pues, orientar aos estudios dos rapaces do seu alumnado. Esta tarefa que facía
basándose en test como o test de Ballard, o test de Goodenough, o test de Terman, o test de Klapaget, foi o que deu lugar a un volumen importantísimo de fichas. En Pontevedra funcionaron de maneira máis ou menos estable dous laboratorios, ¿no? Un estaba no Instituto de Enseñanza Media de aquí da cidade, e outro estaba no Tribunal Tutelar de Menores, Tribunal Provincial de Menores, e o primeiro estaba dirixido directamente por Iglesias Vilarella. Ali traballaba estos test, como digo, e según as notas de prensa do ano 45, un pouco máis tarde, se conservaban aproximadamente unas 2000 fichas fruto deste traballo intenso e pausado que Iglesias Vilarella levaba, como digo, a máis do traballo na facenda pública, que era o que lle daba realmente as favas. A preocupación de Iglesias Vilarella pola cuestión da psicotécnica e do ensino en xeral, como digo, foi algo transversal na súa vida, ¿no? Por exemplo, a cuestión do bilingüismo ocupoulle naqueles anos 30 del inicios con varias intervencións, varias achegas realizadas no marco do seminario e a veces non directamente do seminario, pero sí das actividades que membros do seminario programaban en diversas cidades de Galicia. Chegou a presentar varias conferencias falando deste problema. A verdade é que unha posición en principio moi militante a favor do galego nas aulas, do ensino en galego, que posteriormente se iría atemperando. Pero isto, como moitos aspectos da evolución intelectual de Vilarella, é algo constatable en moitos autores, a partir sobre todo da década dos 30, e eu creo que en boa medida, isto é, como digo, no que decía ao principio, a reconstrucción do personaxe, non? A través do seu ecosistema, en boa medida condicionado por as circunstancias que siguen a golpe de Estado, a guerra civil e logo a dictadura. Sería moi difícil, como tamén adiantaba nas palabras previas, acoutar o traballo de Iglesias Vilarella directamente no seminario, porque además no seminario ten unha vida breve. O seminario, como tamén sabedes, despois do golpe de Estado e do triunfo do golpe en Galicia, se disolve, ou desaparece. Logo se reconstituye, vai o formato do Instituto de Estudios Galegos para o Desenvolvemento, pero Vilarella non aparece aí, ou polo menos eu non teño noticia de que aparece logo vinculado a esta nova distinta etapa do seminario cunha parte dos que estaban no seminario de maneira inicial. Sen embargo, nas marxes do que o seminario, nas entorno da década dos 20, dos 30, sobre todo na década dos 30, cando se fai moito máis activo, Vilarella desenvolve unha tarefa moi importante ao redor da difusión do ideario galeguista, que a fin de contas era o cerne realmente dos seminarios galegos, fundamentalmente, que logo se manifestaba, se concretaba pues, en traballos académicos, científicos, investigacións, etc. Vilarella participou, de feito, no, en maio 31, estaba xa na organización chamada Labor Galeguista, a que pertencía, na organización de Pontevedra, que era unha organización que estaba, en principio, alonxada de aspiracións políticas, entre que xa empezara o período republicano, pero que encaminhaba actividade hacia a concienciación colectiva a través da divulgación da cultura e da lingua. Na línea de Losada Diéguez completamente. Sempre lembro aquelas palabras de Losada Diéguez na presentación da Polifónica, non? Hoy en día a juventud rehúye cualquier tipo de veridad política e tal. Claro, estábamos en plena dictadura Primo Riverista, non? E aparte de que, lógicamente, hai que ter cautela coas manifestacións que se facían públicamente, aparte de eso, no caso de Losada, respondía completamente ao seu ideario, dun galeguismo na medida do posible pactista, na medida do posible, inda que a veces ese pacto non fora posible. E Vilarella compartía completamente esa posición tamén. Participou, eso sí, como decía, moi activamente nas campañas do galeguismo no ano 31, despois de que se proclama a Segunda República. Por exemplo, o 3 de maio estaba en Cambados, nun acto no que, sobre todo, fai un discurso, rematou de feito o acto de Cambados, discurso el, ao redor dos problemas da fiscalidade e da marxinalidade de Galicia na Fiscalía de Xeral do Estado. Dicía, por exemplo, como sucede hoy a base de injustos conciertos económicos, como el de las Vascongadas, según el cual la industrial y riquísima provincia de Álava tributa al Estado por industrial 100.000 pesetas, mientras el partido de Cambados, carente de industrias y preponderantemente labrador y marinero, aporta él solo, por igual concepto,
300.000 pesetas al Estado. E arrota aquí o periodista entre corchetes sensación do público, cabe supoñar. Como funcionario que era de Facenda, supoño que manexaba datos moi fiables, ¿eh?, para este tipo de apreciacións. O 24 de maio estaba en Tui, pola mañan e pola tarde en Bayona, tamén discurseando con outros colegas do entorno do galeguismo e do seminario. O 29 de maio estaba no Grove. Aquí falou da autonomía e das ventaxas que esta podía reportar para Galicia. Entre as cales destaca, e volvo a su tema fiscal, que poda librarse de jugar Galicia el déficit de outras haciendas ajenas a la nuestra. O 31 de maio estaba en Redondela. O 14 de xuño estaba, sorpréndanse, en Marín y Seixo. Pola tarde en Bueu, Cangas, Moaña, do Mayo e Souto Maior, en cuyo castillo se fixe un acto público como vocación das Rutas Irmandiñas. Se foron realmente días intensos na vida de Vilarei en aquel momento. Ademais destas participacións, que, como digo, se centran moito no ano 31-32, a partir de aí prácticamente a súa actividade a prol, digamos, da autonomía de Galicia, o sector de autonomía que se faría, como sabe, no 36, anos máis tarde, decae de maneira progresiva. Sí que mantuvo unha vida intensa na agrupación nacionalista que estaba, tiña a súa sede aquí nesta mesma rúa, na calle, bueno, aquí atrás, na calle Sarmiento, donde Vilarelle disertou en varias ocasións e normalmente incluso sobre unha ocasión sobre o concepto do Estado e o efeito social da nacionalidade. Pouco dá unha idea, como digo, da amplitude de miras, da amplitude de intereses que don Antonio Esverde tía na cabeza: educación, teoría política, fiscalidade, cultura. En fin, era realmente unha, como dixen antes, un amador apaixonado en todo canto encetaba. Pertence ao Grupo Nacionalista Galego desde o 31, de feito aparece na acta que un de xuño 31 se fai aquí en Pontevedra, parece como vicepresidente deste grupo nacionalista, e pertenceu tamén, según parece, según o rexistro, ao Partido Galeguista. No libro de socios conservado no Arquivo Histórico de Pontevedra aparece con número 19 como militante, como membro deste partido. Se ven a súa presencia ali, foi, como dixen antes, relativamente fugaz por mor da evolución que o Partido Galeguista tería e do cisma que se provoca no Partido Galeguista cando unha das dos efeitos da República foi a declaración do laicismo do Estado. A cuestión do laicismo, como saben, abriu unha ferida fonda no galeguismo, extendindo todo o que era o mundo da dereita católica galeguista, pues, Vilarelle, Ordero Pedrallo, o mesmo Cabanillas, por exemplo, no paisano, todos, digamos, tiveron aí unha posición difícil, podese decir, pero ao final, pues, a que tomaron aquel momento, aquel famoso manifesto de outubro do ano 35, onde se separan prácticamente do Partido Galeguista por esta cuestión. Bueno, quixera ir rematando, me quedan un par de minutos, con unha pequena pincelada personal, ¿no?, sobre aspectos da vida de Vilarelle. Como dixen antes, todo non se pode falar, era un home moi, moi intenso. Unha das cousas que a mí máis me conmoveu foi a relación tan estreita que tiña don Antonio con líderes do Partido Galeguista, como era Galaxandre Bóveda, ou Castelao, ou mesmo Otero Pedrallo. No caso de Otero Pedrallo, bueno, podese ver un pouco máis, podese entender, como digo, nunha sintonía personal, de ideolóxica, digamos, de ese entorno do que logo sería a dereita galeguista así chamada. No caso de Bóveda e de Castelao, que, como sabedes, bueno, de Castelao tiña unha posición máis atemperada, no caso de Bóveda era un fiel demócrata republicano, ¿no?, e así exerceu como tal, como gobernador da provincia cando yo tocou, é algo que me chamou un pouco a atención. Eu penso que don Antonio José Vilarelle tuvo que vivir aqueles feitos con independencia da súa posición personal como un desgarro tremendo. Para facerse unha idea do grado de cercanía, ¿no?, que Vilarelle tiña con os tres personaxes, basta decir que Alexandre Bóveda, a mesma noite en que foi asesinado, unha hora antes, que dirixe unha carta a Iglesias Vilarelle e lle dice, tomo literalmente carta de Alejandro Bóveda, o 17 de agosto do 36 ás 5 horas e 2 minutos: Irmán Iglesias Vilarelle, querido e grande Iglesias, preguen por min como eu de todo o corazón preguei por vostedes, que a Polifónica e Deus Fratresque, cando cantan e recen por Lousada,
creo me será concedido de xuntarme, canten e recen tamén por mí. Se así que non é preciso recomendarles que velen polos meus. Galicia e vostedes estimarán niles o sacrificio que dentro dunha hora farei tranquilo. Apertas fondas para Blanco, para todos, e unha eterna para vostede, querido Iglesias, Alexandre. Así va. Remato. Un personaxe, como digo, complexo. Unha metáfora, el mesmo na súa vida, está en Pontevedra dos 95 co de Madrid, hasta o seu falecemento nos 31, dese medio século, realmente, intenso, denso, donde iniciativas como o seminario, que se nos centra aquí, pero en xeral todo o contorno cultural, político que estaba produciendo aí, crear un ecosistema, o de luego sistema riquísimo, do que a vida de Iglesia Vilarelle dá conta de manera casi literal. Mesmo incluso a polifónica, a súa grande creación, da que logo tamén, por certo, antes non dixen, e debería telo dito, non? Que eu tamén lle debo a Vilarelle o ter sido director do Conservatorio de Pontevedra, porque Vilarelle foi o creador promotor do Conservatorio de Pontevedra no ano 1955. Volvendo para rematar con unhas palabras sobre a polifónica. A polifónica foi o seu grande proxecto personal, social tamén, porque en boa medida eu penso que don Antonio topou na polifónica cando colle a dirección ano 40 un refuxo de moitas desgarras, desilusións, dificultades que os anos previos lle tiñan pasado factura. Na polifónica pudo facer aquilo que máis lle gustaba, que era a música. Era sobre todo un apaixonado da música e un músico moi competente, como tamén se ten demostrado na súa obra e na publicación das súas obras compostas aquí en Pontevedra. Pero por cada mesa polifónica lle permitía xunguir aqueles dos grandes pasións que ele tiña, que era a música e a religión, ou a visión católica do mundo. A polifónica no seu repertorio propuso unha alternativa en clave sicilianista, en clave europeísta ao mesmo tempo, e en clave de modernización, pero desde os alicerces do que consideraba que era o ser de Galicia, que era o mesmo que no seu coñecido ensayo sobre a cultura galega tiña escrito don Ramón Otero Pedracho. Galicia era fundamentalmente un país propio, un país de seu, pero fundamentalmente un país profundamente católico. Remato. Moitas grazas pola vosa atención, moitas grazas de verdade polo convite, foi un auténtico placer e espero que teñan compartido tamén comigo estes minutos gostosos ao redor da figura de Vilarelle. Grazas. É unha verdadeira mágoa que non nos acompañe hoxe Alfonso Mato, que é o autor do traballo sobre Sebastián González que imos a ler esta tarde, non? Realmente Alfonso Mato é a pedra contra a que tropeza todo o mundo que se queira a chegar a historia do seminario. Ten que pasar por Alfonso Mato porque foi o maior coñecedor da obra do seminario a partir do arquivo do Instituto Padre Sarmiento, non? Vou a ler a nota biográfica que Alfonso Mato Domínguez é historiador e documentalista e os seus traballos de investigación están centrados na historia cultural da Galicia contemporánea. Entre as súas publicacións pódense destacar o Seminario de Estudos Galegos na documentación que garda o Instituto Padre Sarmiento e De Camiños, Viaxeiros e Camiñantes, obra escrita en colaboración con Santiago Lamas e que mereceu o Premio Ramón Piñeiro de Ensayo 2015. Quero agradecer a Paula Tilbe que me libera un pouco da... podo descansar un pouco a gorxa pola súa predisposición e disposición a ler o traballo que nos enviou Alfonso Mato sobre Sebastián González. Doulle a palabra xa. Bueno, graciñas, boas tardes e gracias por
ofrecerme esta posibilidade porque é unha maravilla que agardo lela correctamente, estar á altura do que o traballo en sí, bueno, que a gocen todos e todas, ¿no? Titúlase Sebastián González García Paz, un mozo universitario e galeguista no Seminario de Estudos Galegos. Esta historia comeza cando o mozo pontevedrés Sebastián González García Paz incorpórase á Universidade de Santiago en 1924 para estudar os cursos da licenciatura de Historia, aínda que non comezará a vivir en Compostela ata 1925, ao cursar o primeiro curso, o Preparatorio Común a Filosofía e Letras e Dereito, por libre. Viña de facer o bacharelato no Instituto de Pontevedra, onde xa dera mostras do seu interese por todo relacionado con Galicia, como ten contado seu amigo compañeiro de estudos Antonio Fraguas, tal e como recolle no seu artigo Sebastián González García Paz, Notas da súa vida e do seu tempo, publicado en Grial número 21 en agosto-setembro de 1968. De feito, no último curso de bacharelato, constituíra xunto con Fraguas e outros compañeiros un pequeno grupo de estudos, a Sociedade da Lingua, co obxectivo de facer un diccionario de galego e investigar sobre os brasóns da cidade e a repoboación forestal na comarca. Ao decatarse das súas inquietudes, Antón Losada Dieguez, o profesor do instituto que máis influencia tiña neles, alentounos a traballar e propúsolles que se adicaran tamén a recoller lendas, cantigas, contos e todo canto tibera que ver coa historia de Galicia e a súa cultura. De feito, non semella exaxerado supoñer que esta primeira vocación galeguista de Sebastián González, máis a influencia do mestre Losada Dieguez, estiveran detrás da súa incorporación ao Seminario de Estudos Galegos. Fraguas, no artigo citado, apunta que durante o curso 1925-26, Sebastián González máis el xa asistiron, como ouvintes, algunhas sesións do seminario. Pero certo é que o seu ingreso tuvo lugar no curso seguinte, tal e como figura nas actas da institución, cando foi proposto para socio na sesión do 27 de novembro do 26, por iniciativa dun dos mozos fundadores do seminario, Ramón Martínez López, co que xa mantiña trato, pois era o presidente da Xunta Directiva dos Estudantes de Filosofía e Letras, na que Sebastián figuraba como tesoureiro. Uns meses máis tarde, na sesión extraordinaria do 16 de agosto do 27, lerá o seu traballo de ingreso, O Castro de Cameixa. Sebastián González foi o primeiro en ingresar na institución do grupo de mozos universitarios, como tamén farían Fraguas, Vázquez Martínez, Carballo Calero, Isidro Parga Pondal, López Durán ou os irmáns Lorenzo, que Lois Tobío denominou a segunda camada do Seminario de Estudos Galegos. Eles, xunto con algúns dos fundadores do seminario, como Filgueira, Tobío e Martínez López, formarán tamén parte dos novos cadros do galeguismo político e constituirán a nova fornada de mozos universitarios que traballarán a prol da galeguización da universidade durante os anos da Segunda República. A universidade, o seminario e a militancia no galeguismo político serán as tres frontes nas que desenvolverá as súas actividades o mozo Sebastián González. Durante a carreira destacou como un dos alumnos máis brillantes, con matrícula de honor en todos os cursos e premio extraordinario de licenciatura, a carón de Pura Lorenzana, Carmen Rey, Alfonso Vázquez, Martínez e Fraguas, o grupo de amigos e compañeiros tamén brillantes cos que participou en traballos de investigación en Historia de América e Historia da Universidade, baixo a dirección respectivamente do catedrático e decano da facultade Ciriaco Pérez Bustamante e da profesora Luisa Cuesta. Foron eles, con outros poucos alumnos, os que custearon o primeiro dos fascículos que publicou a Facultade de Filosofía e Letras en 1927, Hispanoamérica e Iberoamérica, do mexicano Carlos Pereira. Tamén deberon traballar no Instituto de Estudios Americanistas que, baixo a dirección de Bustamante, funcionaba na facultade e que non chegaría a consolidarse, pero que publicou en 1928 no Boletín de la Biblioteca Menéndez y Pelayo un traballo sobre la población de Nueva España en el siglo XVI, firmado por Bustamante, Pura Lorenzana e Sebastián González. As investigacións no arquivo da Universidade con Luisa Cuesta
darían resultados máis tarde, cos traballos de Fraguas, Vázquez Martínez e Sebastián González sobre o Colexio de Fonseca, os estudos de gramática e o Colexio de San Clemente de Pasantes, respectivamente. Segundo Fraguas, tamén levaron a cabo outros traballos na facultade, baixo a dirección de Salvador Parga Pondal, profesor de epigrafía e numismática, a catalogación da colección de moedas do centro e, por orde de Bustamante, a da biblioteca. Logo de rematada a licenciatura e da viaxe de fin de carreira a Madrid e Toledo, na que tivo o primeiro contacto con Manuel Gómez Moreno do Centro de Estudios Históricos e a Residencia de Estudiantes, dúas das institucións renovadoras de educación na España da época, Sebastián González deuse de alta no Padrón de Santiago e durante o curso 1928-29 marchou á Universidade de Madrid a realizar os cursos de doutoramento. Á volta, incorporouse ás tarefas do seminario e en decembro de 1929 conseguiu por oposición a praza de auxiliar de epigrafía e numismática na facultade, na que posteriormente acabaría rexentando a Cátedra de Arqueoloxía e Historia da Arte. Despois de Sebastián González, tamén conseguiría auxiliarías na facultade Fraguas e Vázquez Martínez, e xa no franquismo, compatibilizando o seu traballo como profesores de instituto coa da universidade, repetiría Fraguas e sumaríase Pura Lorenzana e Carmen Rey. A falta de profesorado na facultade durante os anos 20 e 30, agravada na posguerra, foi a causa de que tiveran que botar man dos alumnos máis brillantes e dos profesores de instituto para suplir esa carencia. Os primeiros anos no seminario van ser para Sebastián González anos de iniciación no labor investigador nas campañas de estudo das comarcas de colaboración nas tarefas administrativas e bibliográficas, pero tamén de faladoiros e paseos con amigos e camaradas, como Fraguas, Pura Lorenzana, Vázquez Martínez, Tobío e Carballo Calero. A implicación e a presencia de Sebastián nas sesións semanais e nos traballos do seminario foi moi grande desde o seu ingreso. En marzo de 1927 comezou a asinar co presidente Cabeza de León as actas das sesións, as que asistiu de xeito ininterrompido agás nos momentos en que se ausentaba de Santiago. No verán de 1927 xa participou na campaña do SEG por as terras do Ribeiro e do Carballiño, e a finais dese ano, na reportaxe que fixo sobre o seminario o xornalista Juan Jesús González en el Pueblo Gallego, en decembro do 27, aparece formando parte do núcleo máis activo do seminario naquel momento, como encargado da biblioteca e dos intercambios con diversas institucións, como o Institut d'Estudis Catalans, a Sociedade de Estudios Vascos ou a Junta para a Ampliación de Estudios, JAEN, que, segundo declara na reportaxe, era o guieiro para o seminario. En abril de 1928 foi un dos conferenciantes na 4ª Xuntanza Xeral da Institución, celebrada en Pontevedra, disertando sobre as ciencias históricas no seminario. En o verán participou na campaña na Terra do Deza, catalogando coas seccións de prehistoria e arqueoloxía, mámoas, castros e igrexas, traballo que desenvolverá posteriormente nas sucesivas campañas que se levan a cabo no Deza ata o 34. Logo de pasar, como xa apuntei, o curso 1928-29 facendo o doutorado en Madrid, volveu a incorporarse ás tarefas coteas do seminario e participou na campaña que a institución desenvolveu na terra de Melide no verán de 1929. En xaneiro do 30 presentou con éxito o proxecto de reforma da sección do seminario: Ciencias, Arqueoloxía, Historia, Prehistoria, Etnografía, Xeografía, Ciencias Sociais, Xurídicas, Económicas, Filosofía e Literatura. En a sesión do 16 de novembro de 1930, na que se aprobaron os novos estatutos do seminario, foi elixido secretario xeral e pasou a formar parte do Consello Director, no que figurou ata xullo do 36, desde outubro do 33, co cargo de secretario de actas, ademais de membro da recén constituída Comisión de Publicacións. Durante os anos 30, cando o seminario se instalou en Fonseca e acadou novos locais para instalar a súa sede, a biblioteca e o museo na planta baixa do edificio, a participación de Sebastián González na organización e nas tarefas do seminario foi continua, tal e como se reflexa nas actas das sesións,
converténdose nun dos membros máis importantes de cara ao sostemento coteado seminario, que sempre estivo falto de persoal para as tarefas do día a día. Ademais de asistir á maioría das sesións e substituir ao presidente e mesmo ao contador cando facía falta, Sebastián González defendeu con éxito a proposta elaborada conxuntamente con Carballo Calero para cambiar o deseño do selo do seminario por outro máis moderno. Foi membro da comisión encargada da unificación da lingua e a ortografía. Redactou con Figueira Valverde o libro que recollía as actividades, traballos e publicacións realizados polo seminario, titulado 10 cursos de traballo 1923-1934. Participou en abril do 35 na Semana Cultural Galega de Porto, pronunciando un discurso en Guimarães sobre o erudito portugués Martins Sarmento. E máis, no verán dese mesmo ano, no curso de extensión escolar organizado polo Seminario en Pontevedra, ditou varias conferencias de historia e de historia da arte de Galicia. Sinalar, por último, a súa dedicación con outros membros do seminario á organización juvenil Ultrella, fundada por Álvaro de las Casas. Todo este labor que levou a cabo Sebastián González ten máis mérito, se pensamos, que compatibilizou co seu traballo como profesor da facultade e a súa militancia no galeguismo político. A caída da dictadura de Primo de Rivera e a proclamación da Segunda República despertou o interese pola política entre os universitarios e os mozos galeguistas. Sebastián González non foi alleo a este interese. Na prensa da época temos constancia da súa participación como militante nas filas do galeguismo. En maio de 1930 asistiu a unha reunión das Irmandades na Coruña en representación da de Santiago en a compaña de Camilo Díaz, Fraguas e Xosé Vázquez. Tamén participou o 25 de xullo dese mesmo ano na celebración do Día de Galicia en Vigo. E no mes de novembro ditou unha conferencia no Círculo Mercantil de Vigo organizada polo Grupo Autonomista da Cidade sobre a personalidade histórica de Galicia. En abril de 1931 participou con outros membros da Irmandade de Santiago, Juan Jesús González, Tobío, Seoane, Banet Fontenla, Carballo Calero, Eiroa e Vázquez Enríquez, na creación da Agrupazón Nacionalista, na que exerceu como tesoureiro. E uns meses máis tarde, en xuño, firmou o Manifesto da Esquerda Galeguista, no que tamén figuraban outros membros do SEG, como Tobío, Carballo Calero, Lope Durá, Eiroa ou Álvaro de las Casas. Non é de extrañar que, diante desta politización da mocidade do seminario, Cabeza de León, nunha entrevista en El Pueblo Gallego, o 3 de outubro do 31, fixera un chamamento para que se reintegrasen á institución moitos dos socios mozos que se adicaran á política nos últimos tempos. Semella que non debeu ter moito éxito o chamamento do presidente se facemos caso do que lle contou a Filgueira nunha carta do 30 de decembro do 33 e que se atopa no Museo de Pontevedra no fondo Filgueira. Di así: "O demo da política meteuse nos osos de Pedrallo, Castelao, Filgueira, Sebastián e demais seminaristas, e ao seminario que ofenda un raio". Sebastián González, como moitos dos seus amigos e compañeiros, acabou integrándose despois na súa fundación en decembro de 1931 no Partido Galeguista, no que chegou a acadar o cargo de secretario técnico. Tamén foi membro da executiva do Partido Galeguista en Compostela e concelleiro durante a cuarta alcaldía de Ánxel Casal. Ademais, a súa presencia foi continua e activa nas asembleas e nas conmemoracións e actos organizados polo partido, así como nas distintas fases do desenvolvemento do Estatuto da Autonomía de Galicia, desde a discusión do anteproxecto elaborado polo seminario e do proxecto aprobado pola Asociación de Municipios, sendo membro do Comité Executivo do Estatuto para a Campaña Autonomista, ata a fase final do referendo, dando mítins nas vilas e povos da comarca de Santiago. Non menos importancia tivo a súa actuación como conferenciante defensor e propagandista do ideal galeguista e da cultura galega nas distintas agrupacións locais do partido, en diversas asociacións culturais ou na radio. Entre decembro de 1929 e xullo de 1936,
foi cando Sebastián González desenvolveu o seu traballo como profesor auxiliar temporal na Facultade de Filosofía e Letras. Na obtención da praza, na que competiu cun dos fundadores do SER, Alberto Vidán Freiría, deberon intervir varias circunstancias: o seu brillante expediente como alumno, a relación que mantivo durante a carreira con profesores como Ciríaco Pérez Bustamante e Luisa Cuesta, e mesmo o ter realizado o doutorado en Madrid. Tamén o feito de que no verán de 1928, a Comisión de Estudios de Galicia da Junta para a Ampliación de Estudios, de cara á formación de novos licenciados, subvencionara o proxecto dunha investigación prehistórica no Castro de Santa Tegra, dirixida polo catedrático Cayetano Mergelina e polo licenciado Sebastián González, proxecto que continuou no curso seguinte e que se estendeu a outros lugares, do Maio, Vigo, Troña. Sen contar que no verán de 1927, Sebastián González, na campaña que realizou o Seminario de Estudos Galegos polas terras de O Carballiño e O Ribeiro, xa traballara con Cuevillas na catalogación de castros, labor que continuaría facendo dentro do proxecto do seminario de elaborar un catálogo de xacementos castrexos de Galicia. Segundo ten contado Fraguas, a querenza de Sebastián González pola arqueoloxía prehistórica surdiu polo maxisterio do profesor Lluís Paricot e o de Cuevillas e a de Historia da Arte grazas a Xesús Carro. Aínda que Sebastián González realizou a súa tese sobre o Colexio de San Clemente de Pasantes, que presentou en Madrid en 1935 e obtivo premio extraordinario, foi publicada postumamente pola Universidade de Compostela no 93. E mesmo publicou con Pérez Bustamante no 34 unha guía histórica de divulgación sobre a universidade titulada La Universidade de Santiago, el pasado e el presente. A súa verdadeira vocación como historiador centrouse na arqueoloxía prehistórica e a historia da arte. De feito, estivo a cargo da Cátedra de Arqueoloxía e Historia da Arte da Facultade desde 1931, ano no que obtivo unha bolsa do goberno para estudar ambas materias en Alemanha e Francia. Ademais, dirixiu varias investigacións arqueolóxicas nos castros de Borneiro e Baroña e máis en Sobrado dos Monxes. Foi director do Servicio de Excavacións da Facultade e mesmo proxectou montar un museo no centro. Participou na sección de Historia do 14º Congreso da Asociación para el Progreso de las Ciencias en Santiago no verán do 34. Ditou numerosas conferencias sobre prehistoria e historia da arte de Galicia na facultade en asociacións culturais e na radio. En novembro de 1935 opositou, sen éxito, a praza quedou deserta, a Cátedra de Historia da Arte da Universidade de Murcia. Engadir que o seu labor como investigador no seminario, centrado máis que nada nas campañas de estudo das comarcas galegas, tamén estivo relacionado con ambas materias. Antonio Fraguas, no entrañable artigo que lle dedicou ao seu amigo, di que Sebastián González sempre se queixaba de non ter feito intelectualmente nada importante. A vista do que levo contado, creo que non se pode estar de acordo con esa afirmación. O traballo que realizou arreo desde o Seminario de Estudos Galegos e a Universidade na catalogación, divulgación e defensa do patrimonio histórico e da cultura galega foi tan necesario como importante. Certo que só deixou dúas publicacións sobre arqueoloxía prehistórica e outras dúas moi pequerrechas sobre historia da arte. Estas son Noticias de las exploraciones arqueológicas en los castros de Borneiro y Baroña, publicado no Boletín de la Universidad de Santiago, número 17, no ano 33, e tamén publicado como folleto polo Instituto de Estudios Regionales no 34. O Tesouro de Foxados, xunto con Xesús Carro, en Arquivos do Seminario de Estudos Galegos, tomo 6º, no 33-34, sobre Domingo de Andrade, Archivo Español de Arte e Arqueología, número 33, no ano 35, e San Lorenzo de Carboeiro, xunto con Filgueira Valverde, en Archivo Español de Arte, volumen 14, no ano 40. Non é menos certo que en xullo de 1936 chegou demasiado... non é menos certo que xullo de 1936 chegou demasiado cedo e non tivo tempo para rematar outros proxectos dos que temos noticia, como unha guía de Vigo que lle encargara o Patronato Nacional de Turismo en 1930, a edición da obra de Bartolomé Sagrario de Molina ou o libro sobre o barroco compostelán.
Logo do triunfo do golpe militar de Suyo en 1936 en Galicia, Sebastián González foi suspendido de emprego e soldo por 2 meses e en febreiro de 1937 separado definitivamente do servizo. Máis tarde, en marzo do 40, foi condenado a 6 anos de inhabilitación absoluta, a 6 anos de desterro a máis de 200 kilómetros de Santiago e a unha multa de 5.000 pesetas. Logo do golpe militar, Sebastián González permaneceu agochado na casa familiar de Pontevedra e, segundo conta o seu sobrinho Tuco Cerviño, nas páxinas que lle dedica no seu recén libro de memorias Un taxi verde e un concerto, editado por Galaxia no 23, neste ano, parece que puido librarse de ser detido grazas a Antonio Puig, importante xefe dos falanxistas na cidade e compañero de Sebastián no bacharelato na universidade. Finalmente, en Suyo de 1937, conseguiu viaxar a Porto Rico. O lugar onde se desenvolveu desde entón a súa vida familiar e profesional como profesor e decano da Facultade de Humanidades. Sabemos por 3 cartas de Castelao de 1939 que Sebastián González foi partidario de organizar o Seminario de Estudos Galegos en América, xa que en Galicia estaba morto e intervido. Tamén que foi delegado do Consello de Galiza en Porto Rico, aínda que nos anos 50 e 60 viaxou xa como cidadán estadounidense a Galicia e volveu ser trato e volveu ter trato cos vellos amigos do seminario e mesmo investigou nos arquivos e bibliotecas e publicou varios artigos na revista do Museo de Pontevedra, Sebastián González non deixou de ser antifranquista nin galeguista. Nin se esqueceu do Seminario de Estudos Galegos, como demostran algúns dos nomes dos centros que fundou nas universidades de Río Piedras, en Porto Rico, como o Seminario de Estudios de Porto Rico ou o Centro de Ampliación de Estudios, que gardan relación, ao menos nominal, con coñecidas institucións culturais renovadoras que funcionaron en España e Galicia no primeiro terzo do século XX, como a Junta para a Ampliación de Estudios ou o propio Seminario de Estudos Galegos. Saudade ou homenaxe. Tampouco confundiu o seminario co Instituto Padre Sarmiento no que colaboraban algúns dos seus vellos amigos, como deixou ben claro nunha entrevista que lle fixo Salvador García Bolaño en 1962, e con cuxas palabras rematamos este relatorio. Din así: "En el Instituto Padre Sarmiento la gente está, tal vez, mejor preparada que la que trabajó en el seminario. Posiblemente ha publicado más y los trabajos sean de mayor importancia y rigor científico. Su instalación es también mejor que aquella, otra del seminario, pero en este había algo que considero fundamental, el entusiasmo y lo que constituía una vocación auténtica". Ramilo, que nos vai falar sobre Felipe Cordero Carrete. Diana Duo é doutora en Historia da Arte pola Universidade de Santiago de Compostela, licenciada en Historia da Arte pola Universidade Complutense de Madrid e en Arte Dramático, especialidade de Escenografía pola Universidade de Kent. Actualmente cursa o grao en Dereito da UNED, forma parte do Departamento de Educación do Museo de Pontevedra. É membro do Centro de Estudos de Historia da Cidade e colaboradora do Grupo de Investigación Iacobus da Universidade de Santiago de Compostela. Colabora actualmente no proxecto Neocamiños do Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento, centro mixto do Consello Superior de Investigacións Científicas e da Xunta de Galicia. Bueno, Diana, ademais de compañeira, constame que leva moito tempo traballando na correspondencia de Cordero Carrete con Sánchez Cantón, e bueno, a correspondencia, como ben sabedes, sobre todo a correspondencia de daquela época, é un mundo. Supoño que haberá moitísimos datos interesantes que esta tarde nos, a ver si nos descubre, non?
Moitas gracias. Moitas grazas. Boas tardes. En primeiro lugar, quería agradecer e expresar o meu agradecimiento a María Jesús Forte de Salén, responsable do arquivo documental do Museo de Pontevedra e responsable da programación do, do aniversario do, do seminario, ¿no? Tamén o resto dos compañeros do Museo de Pontevedra, a familia Mucientes Iglesias, a parroquia de Santiago de Redondela, ao arquivo da Real Academia Galega, ao arquivo do Histórico Universitario de Santiago de Compostela, biblioteca de, do Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento, Museo das Peregrinacións de Santiago, entre outras moitas institucións, ¿no? Pois a todos eles grazas. Pois falouse nesta xornada, ademais moi ben, pois falouse de determinadas persoas que pois foron verdadeiramente relevantes, ademais cunha trayectoria moi recoñecida, ampliamente recoñecida en Galicia, non? No seminario. E xunto a eles, pois outra serie de persoas pois que pasaron máis ben desapercibidas. Este é o caso de Felipe Ramón Cordero Carrete, que é o protagonista desta comunicación. Entón, o problema de don Felipe Ramón Cordero Carrete é que é unha persoa realmente moi descoñecida. É dicir, existen poucos datos e, ademais, a maior parte ou unha parte deles son inexactos. Entón, o que se trata hoxe, ¿no?, nesta comunicación é de, digamos, de transmitir, de contar algunos dos datos máis relevantes da súa trayectoria e coa intención de reivindicar a aportación pues, de Cordero Carrete, ¿no?, non solamente a través do Seminario de Estudos Galegos, do Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento, senón en xeral a través de todo o traballo que puso. Porque Felipe Ramón Cordero Carrete formou parte dese conxunto de persoas que puseron todo o seu traballo, toda a súa ilusión, tanto a través do Seminario de Estudos Galegos, Instituto de Estudios Gallegos Padre Sarmiento, posteriormente, pues que puseron todo o traballo para impulsar, dinamizar a cultura galega, ¿no? Ben, pois... para empezar, por exemplo, os problemas xa ben, parten, bueno, Cordero Carrete. Os problemas comezan xa de entrada na mesma, nos mesmos datos do seu nacemento. Ben, consultada a partida de bautismo, ou se sabemos, podemos dicir que Felipe Ramón Cordero Carrete naceu en Redondela o 4 de marzo de 1894 e foi bautizado o día 21 dese mesmo mes na parroquia de Santiago de Redondela. Foi fillo de Elisa Carrete Rebolledo, natural de Santiago de Compostela, ademais pertencente a unha familia moi privilexiada desde o punto de vista socioeconómico, con antepasados no Losada Soutomaior, e de Felipe B. Cordero Escalona, natural de Puerto Rico, ¿no?, de San Juan de Puerto Rico, que sabemos que estudou medicina en Santiago de Compostela, alumno de Antonio Casares, estudante de medicina no ano 1888, e no ano 1896, sendo médico en Redondela, foi nomeado médico provisional no exército de Puerto Rico, ¿no? Entón, pois xa sabemos que, ademais, por as notas de prensa da época e tamén por as propias declaracións de Cordero Carrete, que a familia marchou a Puerto Rico, daquela Cordero Carrete tiña 2 anos,
En Puerto Rico estudou primaria, estudou primaria e parte de secundaria, finalizando secundaria en Luke Haven, en estado de Pensilvania, e posteriormente, esta é unha imaxe, ¿no?, de o colexio onde estudou, parte de secundaria, finalizou os estudios de secundaria, e posteriormente estudou odontoloxía, cirurxía dental, máis correctamente aquí podemos traducir como odontoloxía, en el Baltimore College of Dental Surgery de, bueno, escrito a Universidade de Maryland, ¿no? Graduándose no ano 1915. Que sabemos despois de Cordero Carrete? Pois ingresou como voluntario no corpo dental no exército de coa Primeira Guerra Mundial, ingresou como voluntario no exército norteamericano. Posteriormente sabemos que estivo exercendo como médico en Puerto Rico varios anos. No ano 1900, perdón, bueno, unha imaxe de 1915 da súa graduación en Baltimore, en, bueno, Maryland, na Universidade de Baltimore, Maryland. Ben, no ano 1921 regresa a Santiago de Compostela, domiciliándose no número 8 da Praza de Cervantes, por certo, unha casa familiar que esa pertencía á súa familia por lo menos desde o século XVIII. Sabemos que no século XVIII era propiedad de don Andrés Losada Sotomayor, antepasado de Cordero Carrete, e ademais persoase que sobre o que o propio Cordero Carrete fixo un traballo de investigación que publicou unha revista Cuadernos de Estudios Gallegos, número 6, 1946, ¿no?, publicada. Ben, que pasou despois? Pois en 1922 comezou o noivado con María Mucientes Murán. En 1922, como sabemos, por Filgueira Valverde, casaron ao pouco tempo. O 15 de decembro de 1923 en San Bartolomé de Pontevedra, María Mucientes Durán era filla de María Durán Albert e de Gonzalo Mucientes Vigo. Gonzalo Mucientes Vigo era continuador do negocio bancario familiar, pero ademais era empresario teatral. Tiña daquela un local de espectáculos na calle Riestra de Pontevedra. Bueno, ademais era un dos integrantes do Club Carepas. Sabemos por Filgueira Valverde que ya, daquela, pois, Cordero Carrete coñeceu aos integrantes do Club Carepas, ¿no?, incluído Filgueira, pois no ano 1922. Aqueles anos de, bueno, unha imaxe ademais preciosa do matrimonio, ¿no?, María Mucientes Durán e Felipe Ramón Cordero Carrete, fechada no ano 1923, realizada por Pintos, ¿no?, que se conserva no Museo de Pontevedra. Unha imaxe posterior que podemos datar aproximadamente do ano 1934, aínda que falando un día con Chus e con Cristina, pois dudábamos un pouco de que es esa a data máis correcta, podería ser 1934 aproximadamente, ¿no? Ben, estos primeiros anos son anos para Cordero Carrete, son anos de búsqueda, de tanteos. Sabemos que foi concelleiro no Concello de Santiago de Compostela varios anos, entre 1925 e 1928, en que dimite. Posteriormente, guiado máis ben por inclinacións persoais, decide matricularse, ingresar na Facultad de Filosofía e Letras. Ademais estudou entre no Arquivo Histórico Universitario de Santiago de Compostela, se conserva o expediente persoal con unha nota media de sobresaínte, un alumno excelente, brillante. Estudou ademais paralelamente, mentre estudaba el foi profesor no Instituto de Idiomas, porque, foi profesor de inglés, ¿no?, no Instituto de Idiomas de Santiago de Compostela.
É dicir que, mentre estudiaba, pois era profesor no Instituto de Idiomas, non? O Instituto de Idiomas tiña daquela a sede na Facultad de Filosofía e Letras. E, ademais, cando se licenciou como na Facultad de Filosofía e Letras, non? Cando se licencia, comeza a traballar como profesora axudante en Historia, non? E os nombramientos se facían cada año. Pues consta no libro da Junta, no, da facultad, constan os nomeamentos do curso académico 1934-35, 1935-36, e xusto no ano 1936 había sido, o sea, foi nomeado, no, para o curso seguinte, no. Ben, vamos agora con o Seminario de Estudos Galegos. Filgueira Valverde di que axiña incorporouse ao seminario, pero realmente o vínculo oficial co Seminario de Estudos Galegos temos que situarlo no ano 1931, concretamente o 10 de outubro de 1931, en que Felipe Cordero Carrete foi proposto como socio, e posteriormente na seguinte sesión do seminario, do día 26 de outubro de 1931, en que foi admitido, ¿no?, como socio. Temos aquí, pues, unha fotografía grupal, ¿no? Bueno, esta é posterior, do 1936, alguna das que atopei, ¿no?, no que aparecía Cordero Carrete, para que vayamos un pouco vendo, pues, o aspecto, ¿no?, o como está integrado no seminario, ¿no? Bueno, pues vemos unha fotografía grupal. A ver, está aquí. De Gonzalo García Paz, sí. Sebastián, sí. Bueno, esta es posterior. Bueno, xusto dos anos despois, en 1933, coincidiendo con unha serie de problemas internos no seminario, pues, derivados do propio crecimento do seminario, do volumen de actividades, ademais actividades moi variadas, do incremento da burocratización, é dicir, había unha serie de problemas, como se ponen de manifesto nas propias actas, ¿no?, do seminario. Pues, coincidiendo con unha serie de problemas, deciden nomear, ¿no?, hai unha deciden nomear a unha nova comisión directora, ¿no?, sendo daquela, pois, nomeado Cordero Carrete como tesoreiro, ¿no?, no 14 de outubro de 1933. Daquela, pois, por exemplo, Cordero Carrete decía que cando me chamaron do seminario, acudín a él con todo o entusiasmo e puxen la labor que se me encomendó todo o cariño, ¿no? Él, aínda que realizaba unha labor fundamentalmente administrativa, se sentía parte integrante, se sentía útil, ¿no?, unha parte integrante do seminario, ¿no? Esto quiere decir que formou parte activa, ¿no?, estivo plenamente integrado, formou parte activa de todas as actividades que se facían dentro do seminario, ¿no?, y pues de todas as actividades son as campañas de traballo, as distintas actividades, e concretamente, por exemplo, pues podemos destacar a Semana Galega que tivo lugar en Portugal no ano 1935, que o propio Filgueira Valverde destaca que, pues, a organización que estivo a cargo de Cordero Carrete, pues, foi fundamental, ¿no?, o traballo de organización de Cordero Carrete na Semana Galega de Portugal, ¿no?, que se fixo no ano 1935 entre marzo e abril. Temos aquí outra imaxe, ¿no?, de cando foi Otero Pedrallo elexido presidente, pues, 1936, maio, a mesma, bueno, pues, que vemos novamente aquí.
Ben, outra imaxe na que vemos feita con motivo dunha excursión en Sobrao dos Monses aparece xunto a Ricardo Montequi, que era Ricardo Montequi, que era daquela reitor da Universidade de Santiago de Compostela. Esta imaxe ademais me sirve para falar do seguinte tema, que foi o seu vínculo coa, como director da residencia de estudiantes, ¿no? Que foi nomeado, Cordero Carrete foi nomeado director da residencia de estudiantes no ano 1934, concretamente o 10 de novembro de 1934, cargo que asumía con carácter interino, pero con vistas a que posteriormente pues, pasase a ocupar ese cargo, digamos, de una forma, o sea, consolidar ese cargo, ¿no? Pues daquela, pues, coa integración de Cordero Carrete, ¿no?, na residencia de estudiantes, formou parte de todo ese proceso de modernización que tivo lugar na Universidade de Santiago de Compostela nas primeiras décadas do século XX, ¿no? Bueno, que realmente foi unha tarea, bueno, unha serie de desestións pues, bueno, increíbles, ¿no? Porque bueno, pues toda a complexidade que requería toda esa tarea, ¿no? Pues en todo o que va a ser a construcción da residencia, pues todo tipo de xestións que tivo que facer para que se pudesen financiar, ¿no?, todas as obras, ¿no? Ben, chegamos ao ano 1937, que va a supoñer como unha fractura na vida de Cordero Carrete. No ano 1937 foi cesado por la Comisión Depuradora de Profesorado Universitario. Se pediron varios informes, un informe ao Goberno Civil da Coruña, informe da Audiencia da Coruña, informe ao Servicio de Inteligencia Militar, la Comisión Depuradora, ¿no?, solicita unha serie de informes, todos esos informes que van a imputar a Cordero Carrete de unha serie de cargos como izquierdoso, masón e cotizante activo do Socorro Rojo. Bueno, voy a... Ay, madre, es que sí, ¿no? Ben, se formularon unha serie de cargos que eran pues, esquerdista, reputado masón, cotizante activo do Socorro Rojo, ¿no? E finalmente a sanción foi a separación definitiva do servizo, ¿no? O expediente foi asunado por la Comisión o 25 de febreiro de 1937 e pola Xunta Técnica do Estado en Burgos con data de 26 de maio dese mesmo ano, ¿no? Bueno, pues a partir deste, o sea, estos anos para Cordero Carrete foron moi moi difíciles, ¿no? A seguinte información que temos é que no ano 1939 comeza a traballar ayudando no laboratorio Vescansa a un amigo, Ricardo Vescansa, ¿no? Comeza esta actividade. Posteriormente, na fase preliminar da constitución do Instituto de Estudios Gallegos Padre Sarmiento no ano 1943, cando máis ou menos el xa era consciente da proposta de Sánchez Cantón para nomearlle como secretario, pois escribiu unha carta a Sánchez Cantón pedindo na que le pedía, ¿no?, que expresamente que quitase o seu nome, ¿no? No quería sair do anonimato. As distintas razóns que expón, pois vou ler. Cando nos primeiros meses do movemento lanzaron os seus furiosos ataques frontais ou alevosos para desfacer o seminario,
En eses ataques envolvían os seus compañentes en momentos en que se paseaba moita xente con máis ou menos ou ninguna justificación. Das 4 persoas, Carro, Iglesia, Sobrino e eu, todas residentes en Santiago, que demos abertamente a cara no seu defensa, fun eu, e grito sen medo a recibir un mentides, o que máis se desatou. Era o único dos 4 que naquel momento estaba en dúbida e a que se amenazaba con visitas e avisos. E continúa: ben é verdade que nunca abriguei temor, pois tiña conciencia ben tranquila, non? Porque nunca pertenecín a ningún partido político. E dicir que pois coa desaparición, bueno, que neste momento se lanzan unha serie de ataques, ademais eses ataques, non, van a envolver aos propios integrantes do seminario. Cordero Carrete foi amenazado, non, con visitas e avisos, non? Entón, pois prefería non salir do anonimato. Finalmente, máis ben tal vez por unha cuestión persoal, de cara a Sánchez Cantón, decide aceptar. Comeza aquí a etapa implicada no seminario no Instituto de Estudios Gallegos Padre Sarmiento. Foi oficialmente secretario do instituto desde a súa creación e até 1971. Digo oficialmente porque aínda despois da súa xubilación continuou traballando para o instituto, posteriormente como secretario honorario e colaborador. Hai que destacar que foi un gran impulsor e dinamizador, organizador do instituto. Entre a labor que desenvolveu, pois podemos destacar todo o traballo no que respecta ás obras de acondicionamento das casas que ocupou o instituto. Ocupou distintos locais, ¿no? Primeiramente na Rúa Nova, número 6, posteriormente no edificio anexo ao Colexio Fonseca, ¿no? Pues todas esas obras, esa xestión interna, ¿no? De traslado das cousas, etc. Despois hai que destacar o traslado da biblioteca do extinto seminario. Os libros que estaban guardados, ¿no? Na Biblioteca Xeral da Universidade, que foron trasladados, como dicía Cordero Carrete, que estaban moi ben guardados, pero non se conservaban ni unha terceira parte dos libros que tiña daquela o seminario, ¿no? Ben, despois a biblioteca do seminario, que digamos que formou, digamos, a base inicial da biblioteca do instituto, posteriormente foi como crecendo, ¿no? Medrando coa aportación de novos fondos, ¿no? De tal forma que, por exemplo, no ano 1950, cando faleceu Armando Cotarelo, xestionou a incorporación dos libros, ¿no? Dos seus libros, revistas e documentos que poseía e que foron incorporados aos fondos do instituto. Ademais, Cordero Carrete tivo un papel destacado na incorporación de boa parte da biblioteca de José Varela de Limia, o vizconde de San Alberto. Tamén, por exemplo, facer mención a que foi un auténtico mecenas para o instituto, ao que se queou con importantes fondos bibliográficos, documentais e patrimoniais, ¿no? Por exemplo, xunto con Pedret, adquiriu e donou a biblioteca de Antonio Coucero Freijomil, e ademais tamén sabemos que adquiriu e depositou no instituto o tesouro de Castro de Recouso, que foi atopado en Oroso hacia 1921. Cir, sobre este conxunto de pezas que vemos na imaxen, que son un conxunto de pezas de Uribería, de época prerromana, sabemos que foron atopadas en Oroso 1921. Que pasou? Existen distintas versións. Pasaron por distintas mans, ¿no? Por distintas propietarios, ¿no? Particulares, ata que posteriormente Cordero Carrete, para que non se desperdigasen as pezas, decide adquirirlas e depositarlas no instituto. Este é un exemplo das moitas cousas que Cordero Carrete
como podemos documentar a través, por exemplo, da correspondencia con Sánchez Cantón, que, como ben decía Chus antes, pues realmente es la correspondencia de Sánchez Cantón e Cordero Carrete que se prolonga dende 1930 a 1971, coincidendo con o falecemento de Sánchez Cantón, pues é unha fonte documental de, vamos, importantísima, ¿no?, para reconstruir a trayectoria de Cordero Carrete, ¿no? Tamén, por exemplo, a correspondencia con Filgueira Valverde vai ser moi importante, ¿no? Toda esa correspondencia que constitúe, pues, es unha fonte documental importantísima, pues es unha parte eso fundamental para reconstruir a vida, ¿no?, de Cordero Carrete. Bueno, pues sabemos a través da, por exemplo, das cartas que diversos tipos de fondos que compraba e que posteriormente integraba na propia colección do instituto, non solamente do instituto, senón que tamén sabemos que se estionou con Filgueira Valverde algunas das pezas que se incorporaron ao Museo do Pontevedra. Podíamos, para ir máis ou menos finalizando, aquí temos outra imaxe feita, bueno, do padroado Rosalía de Castro, unha homenaxe que tivo lugar no ano 1951. Cordero Carrete foi un dos fundadores do padroado Rosalía de Castro no ano 1947. Detrás, aquí, más o menos na vertical de Jesús Carro. Ahí. Ademais, foi tamén, hai que decir, destacar que foi un dos fundadores da editorial Biblioflores Galegos en 1949, ademais de ser ente, ¿no?, pues una editorial que se fundou no ano 1949 para impulsar o libro galego, no tanto na reedición de obras antigas como a publicación de obras de autores contemporáneos, ¿no? Nesta outra imaxe, que se fixo no ano 1965, Cordero Carrete, no ano 1965, con motivo a unha homenaxe que se hizo a Jesús Carro por la concesión de da cruz de Alfonso X o Sabio, ¿no? Por cierto, un reconocimiento que también recibió Cordero Carrete, ¿no?, que fue condecorado con la orden de Alfonso X o Sabio no ano 1977. Outra parte importante da súa trayectoria, por suposto, son os distintos traballos de investigación que publicou. Ademais de gran interés, bueno, que escribiu distintos artigos, ¿no?, publicados a maior parte deles en a revista do Instituto, en Cuadernos de Estudios Gallegos. Destes artigos hai que destacar que el a maior parte das veces recollía determinados documentos antigos inéditos aquí, por exemplo, moitos ingleses, ¿no?, documentación inglesa, ¿no?, que eran inéditos aquí, os transcribía e traducía ao latín moitas veces, ¿no?, destacando, por exemplo, o traballo que publicou en Cuadernos de Estudios Gallegos en número 61, 1965, con Constance Storr, unha investigadora británica que adscrita ao British Museum, que ademais era colaboradora do Seminario de Estudos Galegos, ¿no? Aquí temos finalmente unha imaxe tomada hacia 1950, justamente no ano no que Cordero Carrete ingresou como académico correspondente na Real Academia Galega, ¿no? Ademais, hai que decir que Cordero Carrente tivo outra serie de recoñecimentos, por exemplo, 1986,
do Parlamento de Galicia, non? Con motivo do aniversario do plebiscito do Estatuto de Autonomía, non? Que se fixe unha homenaxe a distintas persoas que estiveron máis ou menos directamente vinculadas ao Estatuto ao plebiscito, non? Pois unha delas, Cordero Carrete. E no mesmo ano, 1986, o CSIC recibiu do CSIC a medalla de prata, digamos, en homenaxe á labor que levou a cabo no propio Instituto de Estudos Galegos, Padre Sarmiento. Ao lado da imaxe temos unha tarxeta escrita por Maruja, María Mucientes Durán, a súa esposa, que fixo en 1988 con motivo do falecemento de Cordero Carrete. Cordero Carrete faleceu o 18 de xullo de 1988. Filgueira Valverde publicou daquela, unhas semanas despois, publicou no diario El Faro de Vigo unha nota, ¿no? Con motivo do falecemento. Maruja, pues, escribiu en agradecemento a Cordero Carrete esta tarjeta que se conserva no Museo de Pontevedra. Nada máis, moitas grazas. Aquí acabou a comunicación, moitas grazas por la...